pleno ordinario do día de hoxe, 30 de setembro. En primeiro lugar, de acordo a toda a corporación, anunciarlles que ás 12 da mañán vaise celebrar un minuto de silencio por o tráfico, sucesos no día de anterdonte do accidente por dúas persoas malas, aquí diante do Concello, de acordo? Facemos despois, entonces, diante da porta do Concello. Bueno. Marcos, falta... Bien, o primeiro punto do pleno é a acta do 29 de xullo de 2024. Alguna cousa da acta ou non? Vamos a votación da acta. Aí va. ¿Cuál fue? No le dio dar Fermina, ¿no? No le dio. Bueno. Una abstención, sí. Queda aprobada con 16 votos a favor e unha abstención. Pasamos ao punto número 2. Proposta da Alcaldía de aprobación do expediente de contratación do Servizo de Recollida de Residuos Sólidos Urbanos, Limpeza Viaria e Limpeza de Praias do Concello de Sanxenxo. Señor secretario. Isto por que non sale aquí? A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, na sesión celebrada o día 24 de setembro de 2024, dictaminou favorablemente pola maioría absoluta dos seus membros de dereito, votos a favor do Grupo Municipal de PP e abstención dos restantes, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o expediente de contratación para o Servizo de Recollida de Residuos Sólidos Urbanos, Limpeza Viaria e Limpeza de Praias do Concello de Sanxenxo, polo procedente aberto con pluralidade de criterios de adxudicación e trámite ordinario. O orzamento base de licitación, entendido como límite máximo do gasto que pode comprometer o órgano de contratación, ascende a cantidade de 43.207.377,10 euros, conforme detallado na cláusula cuarta do prego de cláusulas administrativas. O valor estimado do contrato ascende a cantidade de 39.279.427,40 euros, IBE non incluído, sendo este o importe da cifra de negocios dos 10 anos de duración de contrato. Segundo, aprobar o prego de cláusulas administrativas particulares que figura incorporado ao expediente como documento definitivo do PK para a aprobación do expediente de contratación, polo que se reserá o contrato de servicio de recollida de residuos sólidos urbanos, limpieza viaria e limpieza de praia do Concello de Sanxenxo, que consta de 41 cláusulas e 6 anexos. Terceiro, aprobar o prego de prescripcións técnicas particulares PPT presentado no Rexistro Xeral do Concello 13 de setembro de 2024 por PW Advisory Capital Services SL, que reserva a contratación do servicio e que consta de 15 cláusulas. Cuarto, o réxime xurídico establecido no punto cuarto da resolución da Alcaldía de data de 27 de maio de 2024, pola que se incou o expediente de contratación, transcribíndose a continuación as disposicións do referido réxime xurídico, que son a Lei de Contratos de Servicios de Sector Público, o Real Decreto que regula esta Lei de Contratos, outro Real Decreto 817/2009 que desenvolve esta lei, a Lei de Réxime Local, a Lei e o Decreto de Desindexación de la Economía Española. Subsidiariamente se aplicaránse as normas de dereito administrativo e na súa falta de dereito privado. En cuanto a prestación material do contrato, a parte da normativa sectorial, europea, estatal, autonómico local, serán de aplicación la Lei 722 de residuos sólidos contaminados para a economía circular, la Lei 6/21 de 17 de febrero de residuos sólidos e solos contaminados de Galicia e o Reglamento Municipal de Protección do Medio Ambiente, Limpeza Pública e Recollida de Lixo. Quinto, delegar na Alcaldía a competencia que lle corresponde ao Pleno como órgano de contratación en relación aos recursos especiais de contratación que se interpoñen onte o Tribunal Administrativo de Contratación Pública da Comunidade Autónoma de Galicia, TACGAL,
así como respecto da información e informes que se teñan que remitir ao debido tribunal no ámbito específico deste contrato. Sexto, comunicar a efectos informativos a estrutura de costas relativa a este procedente de contratación aprobado por resolución da Alcaldía data 13 de setembro de 2024 ao Comité Superior de Prezos do Contrato Estado do Consello Consultivo de Galicia segundo o previsto no artigo 9.7 do Real Decreto 55/2017 de 3 de febreiro. E, por último, sétimo, publicar na plataforma de contratación do sector público o presente acordo, así como os anuncios de realización do contrato, según o disposto nos artigos 117.1 e 135 da Lei de Contratos. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Bo día a todos e a todas. Bueno, tendo en conta que está próximo a rematar o contrato de suministro que estamos neste momento suscrito coa empresa Ascan e polo que procede a aprobación do novo expediente de contratación que traemos hoxe aquí. Como ben saben, o 13 de maio de 2024 asinouse a proposta de incoación deste expediente. Unha vez feitos todos os trámites previos á contratación, como vostedes xa son coñecedores, a estrutura de costes e outros trámites previos a este punto, traemos hoxe aquí a aprobación do expediente de contratación para aprobar tamén os pregos de cláusulas administrativas e cláusulas técnicas para sacar a licitación o novo contrato de recollida de sólidos urbanos, limpieza viaria e limpieza de praias. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, bo día a todos e a todas. Nos, revisando, non vimos nada salientable no contrato, pero non queríamos deixar pasar esta ocasión para salientar un par de cousas. Unha que, son os compromisos que exixe o paquete de economía circular que exixe a Comisión Europea, que non vai na línea na que vai o modelo de Sogama do Partido Popular, que exixe para 2035 que non haya máis dun 10% de residuos municipais en vertedoiros, que o modelo de queima e de vertedoiros que o modelo de Sogama actual. Despois, aquí a nivel local, eu lembrome de fai 2 anos, en maio de fai 2 anos, que viñeron aquí a presumir de que instalaran 3 novos composteiros polo Concello, e dende fai 2 anos e medio, colleron os cartos, instalaron eses composteiros, e siguen aí pechados co seu candado, sen usarse, nunca deron información aos veciños sobre os beneficios do uso do compostaxe. O único que se está usando é o que uso eu no Parque do Espiñeiro, que instalamos nos co Plan Revitaliza do BNG, e penso que paga moito a pena explicarlle aos veciños todos os beneficios que trae a compostaxe por todo o aforro que conleva para o Concello en costes de transporte, a parte da reutilización dos residuos. A parte disto, queremos, dende o BNG, denunciar a xestión que se fixo dos residuos, a xestión nefasta que se fixo dos residuos este verán, con containers desbordados, con lixo nas rúas durante horas, o rural, como sempre, abandonado. Hai contenedores polo rural que ainda están sin limpiar, incluso agora. Isto que pensamos que non vai na línea dun turismo de calidade, dunha cidade ou dunhas vilas como de Sanxenxo, que presume de ser de excelencia turística. Sin máis, iso é o que queríamos salientar dentro do BNG, imos a absternos. Grazas. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Hola, bos días a todos e a todos. Bueno, nos, efectivamente, estamos de acordo con isto, pero temos unha dúbida, porque aquí agora estamos privatizando todo. Estamos privatizando os servicios de playas, os servicios de xardíns. Entón, tamén nos gustaría saber que vai a pasar un pouco non estamos privatizando os servicios de playas. ¿No? Si estamos propoñendo que unha empresa privada leve os servicios de playas, estamos privatizando, ¿no? Creo eu. Que pasa? Que estamos eludindo responsabilidades. Que, bueno, si pasa algún problema, é problema da empresa, ¿no? Pues eso é un pouco que vai a pasar co personal fixo do Concello que está escrito a isto, que é o que vai a pasar con el. De calquer forma, estando de acordo con algunha das cousas e que, por suposto, que hai que mellorar a xestión de residuos no Concello, a nosa postura é a abstención tamén. Nada máis.
Moitas gracias, señor Otero. Nada, que intervir, quere dicir algo máis? Non, nada máis. Pasamos á votación, entonces? Ou queren comentar algo máis? Non, pasamos á votación. Entonces, vamos á votación do punto número 2. Está en curso. Moi ben. Queda aprobada con 10 votos a favor e 7 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3. Proposta da Alcaldía de aprobación inicial da ordenanza reguladora das entradas de vehículos a través de beirarrúas e das reservas de vía pública para aparcamento exclusivo para área de vehículos, carga e descarga de mercadorías de calquera clase. Señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, o 24 de setembro de 2024, respecto a este asunto, ditaminou favorablemente pola maioría absoluta, votos a favor do Grupo Municipal e a abstención dos restantes grupos políticos, a seguinte proposta da Alcaldía. Primeiro, aprobar inicialmente a ordenanza reguladora das entradas de vehículos a través das beirarrúas e das reservas de vía pública para aparcamento exclusivo, parada de vehículos, carga e descarga de mercadorías de calquera clase, que se achega esta proposta que consta de 99 artigos, unha disposición adicional, 3 transitorias, unha derogatoria e unha final. Segundo, a expoñer a citada ordenanza as dependencias da Secretaría de Concello, podendo tamén consultarse no tabuleiro de anuncios e portal de transparencia da sede electrónica do Concello de Sanxenxo e portal web do Concello de Sanxenxo. B. O prazo de exposición ao público de 30 días hábiles contados a partir do día seguinte á publicación do correspondente anuncio no BOP, para os efectos de que nese período se poidan formular as alegacións ou suxestións que se consideren oportunas. C. As alegacións ou suxestións se prestarán na sede electrónica do Concello de Sanxenxo e, non obstante o anterior, as persoas físicas poderán elixir presentar as súas alegacións ou suxestións a través de medios electrónicos ou non. Terceiro, en caso de non existir alegacións, a ordenanza considerada aprobada definitivamente entrará en vigor unha vez que se publique o texto íntegro da mesma no BOP e transcorra o prazo de 15 días a que se refieren os artículos 72 e 65.2 da Lei de Réxime Local. Moitas gracias, señora Martínez. Bos días a todos e a todas. Hoxe traemos perante o Pleno a ordenanza reguladora das entradas de vehículos a través das beirarrúas e das reservas de vía pública para aparcamento exclusivo, parada de vehículos, carga e descarga de mercadorías de calquera clase. A presente ordenanza establece os requisitos e procedementos necesarios que deben de cumprir os interesados na adquisición dun dereito especial de entrada de vehículos ao interior de todos inmobles a través da beirarrúa e para reservas de estacionamento nas vías públicas. En primer lugar, me gustaría que todos os veciños tuveran claro que é diferente un regulamento dunha ordenanza fiscal dunha acción inspectora, vale? Nos creemos neste goberno que é necesario traer este reglamento ao pleno, porque este reglamento o que regula son as clases de vados e reservas públicas, o procedimento de solicitud, a documentación necesaria, os requisitos, a tramitación, a sinalización do mismo e así como as accións infractoras que ten o regulamento. Esta ordenanza, despois desta aprobación inicial, irá a publicación do boletín por un plazo de 30 días, no cal estará a exposición pública e se poderán presentar as alegacións oportunas. Moitas gracias, señor Martínez. Señor Leiro. Sí, bo día. Bueno, eu aquí vou a dirixirme un pouco aos veciños e preguntarnos se podemos confiar no señor Telmo Martín e vai ser necesario saber se podemos confiar nel polos dous puntos que vou a falar desta ordenanza. Isto vai a ser importante, máis adiante, para xustificar porque nós imos a votar en contra desta aprobación inicial. O 12 de maio de 2023, o señor Telmo Martín inauguraba a campaña en Nauta dicindo: Telmo Martín presenta sus ejes de campaña: reducir impuestos, mejorar servicios e infraestructuras. Reducir impuestos, decía Telmo Martín ao inicio da súa campaña, e eso o 12 de xuño, o 12 de maio de 2023. Despois, en xuño, no primeiro pleno de organización deste mandato, subiron os salarios o 25%,
O 2 de outubro, no segundo pleno, fai exactamente un ano, bueno, no pleno de setembro do ano pasado, o 2 de outubro, no segundo pleno ordinario do mandato, subiron os impostos, eses que Telmo Martín dicía en campaña que iban a reducir, subiron o IBE un 20% e o dos vehículos un 10%. Como xustificaron esta subida? Bueno, un pouco retorcendo, manipulando un pouco os datos. O que nos explicaron é que había 37.450 recibos e que a metade deses non chegaban a 100 euros, así que o incremento, como é dun 20%, o máximo que pagarían serían 20 euros. E iso está ben, é certo. O que pasa que inmediatamente dicían, así que a metade das familias, o máximo que van a pagar a maiores van a ser 20 euros. Que un quedabase un pouco así, con cara de parvo, non? Porque o estaban tomando por parvo. Porque as familias pagan, cada familia paga un recibo do IBI. Hai 37.450 familias en Sanxenxo? Ou será que a metade desos 37.450 recibos son de fincas pequenas, nin sequera son de vivendas? Cada familia, aquí no Concello, paga varios recibos do IBI. Non paga só por unha finca pequena. E o incremento, que están chegando agora, os recibos vai a ser bastante máis que iso. Isto chamase un pouco manipulación. Despois tamén xustificaron, que aquí chega o importante, que xustificaron esta subida dos impostos porque entre o 2019 e o 2023 os gastos incrementárase moitísimo. Ben, hai moita xente que pensará que ese día, no 2 de outubro de 2023, foi cando Telmo mentiu aos seus electores porque ao final subiu os impostos, pero non é certo. O día que mentiu aos seus electores foi o 12 de maio de 2023, porque xa era coñecedor dese incremento entre o 2019 e o 2024 dos gastos, e sabéndose coñecedor dese incremento dos gastos do Concello, prometeu baixar, non manter os impostos, baixar os impostos, sabendo que iso non iba a ser posible. Ben, despois en outubro de 2023, miles de veciños recibiron requerimentos do oral para pagar unha tasa municipal que lle exixía pagar 4 anos dunha licencia de vado que nunca fora solicitada. Eso a partir de outubro. E nos denunciamos que iso non podía ser, e ata 2 meses e medio máis tarde, ata o 15 de decembro, o mesmo día no que nos tiñamos convocada a segunda charla para informar os veciños, sale Telmo na prensa dicindo que o Concello cancela os procesos dos vados. Resulta que quenes iniciaron foi o oral, pero quen cancela é o Concello. Igual o que pretendía cancelar era a nosa charla, que non conseguiu. Tardaron vostedes máis de 2 meses de denuncias en prensa, de recursos dos veciños e de protestas en cancelar ese proceso. O día da nosa charla pretendían cancelar ese proceso. En realidade, ese proceso non se cancelou. Ese proceso non se cancelou e non se cancelará ata que o oral dé a resposta a todos esos recursos de veciños. Mentres o oral non dé resposta a eses recursos, ese proceso sigue aberto. Sigue aberto e non sei por que, despois dun ano, o oral sigue sen dar resposta aos veciños. Non saíron vostedes a darlle explicacións aos veciños, non saíron vostedes a resolver as dúdas dos veciños, iso fixémolo nós. Despois, pasaron as autonómicas, pasaron as eleccións europeas, que é o que realmente importaba, non ter este escándalo antes dunhas eleccións, e chegamos aquí, pasou o verán, e chegamos aquí con unha ordenanza nova que non é tan nova, que se lle cambiáronse 2 cousiñas. É necesaria esta ordenanza? Sí, decía a señora Martínez que é unha ordenanza necesaria e estou completamente de acordo. Esta ordenanza, a única ordenanza que hai sobre vados é a que regula a tasa, pero non regula os usos, non regula como se solicita, como se renuncia a ela, quen pinta, quen paga as obras. Esa é unha ordenanza necesaria, pero nós pensamos que nesta ordenanza podíase aprobar perfectamente sen 2 puntiños, sen 2 puntos. E voulle dicir que 2 puntos son. O primeiro punto é o artigo 22, na súa totalidade. Este artigo vou non ler para que o coñezan todos os veciños. A realización de calquera dos usos regulados nesta ordenanza nas vías de dominio municipal sen que fose concedida autorización conlevará a. Impedimento do uso do paso de vehículo ou inmoble. B. Imposición dunha multa. E C. Requerimento para que no plazo de 15 días se proceda a solicitar a correspondente autorización. Vale, aquí nos di a realización de calquera dos usos regulados nesta ordenanza. Cando cheguei a este punto, volvín a ler a ordenanza dende o principio
e non hai ningún uso regulado nesta ordenanza. Chamei a un abogado e lín a ordenanza con el, e non hai ningún uso regulado nesta ordenanza que diga cando é necesario e cando non. E despois, 3 puntos máis para adiante, no artigo 25, no punto A, din vostedes acceder a... Estos son infraccións leves. Que é unha infracción leve? No 25A, acceder os vehículos aos inmobles carecendo de autorización de vado, cando fose necesario conforme ao ordenamento xurídico. Hai un ordenamento xurídico que di cando é necesario e cando non. E a xente dirá, bueno, e que di ordenamento xurídico? Nada. Non hai ningún ordenamento xurídico que diga cando é necesario pedir unha autorización de vado. Hai algunhas sentencias do Supremo que din que isto é necesario cando se fai un uso de especial intensidade. Vale. Que é isto dun uso de especial intensidade? Pois isto é o que en legislación se chama un concepto xurídico indeterminado. Mais importante do que é quen vai a ter que determinalo, se ese uso é de especial intensidade. E quen vai a ter que determinalo é este señor. Este vai a dicir que usos son de especial intensidade e cales non. Mais importante de que é e que non vai a ter que decidir. Cal é a motivación deses 2 puntos? Poderías aprobar esta ordenanza sen eses 2 puntos? Perfectamente. Perfectamente. Cal é a motivación deses 2 puntos? Bueno, aquí o goberno local vai a justificar a aprobación destes 2 puntos porque existen un par de edificios que teñen un parking con moitos vehículos e a súa entrada dá a unha acera na que non se pode aparcar. Entón, como total, aí non poden aparcar os coches, pois non piden vado. Non necesitan pedilo e non o van a pedir. Esa é a justificación. Podemos confiar na boa fe do señor alcalde. Dirá a verdade, será ese a motivación. Bueno, poderíamos fiarnos se non fora porque xa mentiu o 12 de maio dicindo que iba a baixar os impostos e despois o subiu. E poderíamos fiarnos se non fora porque iso que din agora que non van a facer é exactamente o que xa fixeron fai uns meses o ano pasado. Tentar obrigar a todo o mundo a pagar un vado por entrar co seu vehículo, que non especifica que tipo de vehículo, no seu inmoble, sen especificar nin sequera o tipo de inmoble. Así que non podemos fiarnos do señor alcalde, sinto, pero non. Se queren vostedes a nosa aprobación desta ordenanza, unha de 2 cousas. Ou ben eliminen o artigo 22 e o punto 25A, ou ben inclúan na ordenanza unha definición clara e detallada para que os veciños sepan cales son eses usos que requiren a exigencia de ter unha licencia de vado. Se tivesen vostedes vontade de facer un mandato honesto, o ano pasado terían retirado o proceso de recadación do oral en canto se denunciou. Se tivesen vostedes vontade de facer un mandato honesto, terían convocado vostedes as charlas e os coloquios para explicarlle aos veciños esta nova ordenanza. Se teñen agora verdadeira vontade de ser honestos cos veciños e veciñas, non lles debería costar nada facer estas 2 cousas que lles pedimos para dar a nosa aprobación a esta ordenanza. Grazas. Moitas gracias, señor Otero. Vale. Nos, indudablemente, estamos de acordo que exista unha ordenanza, pero, efectivamente, aquí hai 2 puntos nos cuales non podemos aprobar. Na pasada comisión do día 24, a proposta que nos decían era que os vados eran voluntarios. Bueno, pois, se leemos a ordenanza, no artículo 22 e no 26, porque nos presentaron 2 ordenanzas, ou dous borradores de ordenanzas, ou se eu non estou errado, nunha na comisión e outra no pleno poñían, e aí pasan o punto do artículo 25, o punto A, pásano como, aí estaba como infracción leve, e agora pásano nesta última ordenanza que nos pasaron, pasan no punto 26 como infracción grave. O punto 26A dice que acceder aos vehículos aos inmobles carecendo de autorización de vado. Iso é unha infracción grave. E antes, se eu non estou equivocado... Sí? Por favor, non está intervindo, termina de intervir para non... Vale. En calquer caso, sea no 25 ou no 26, está claro que o que están obligando, o sea, é obligatorio os vados
de acordo co artículo 22 e co artículo 25 e 26, me dá igual. Están facendo unha obrigatoriedade dos vados. E vostedes dixeronnos na comisión que os vados non iban a ser obrigatorios. E nós sí que estamos de acordo que ten que haber unha ordenanza, como se solicitan, as condicións, todo eso. Eso está todo correcto. E sí, coincidimos plenamente co compañeiros do BNG en que se vostedes retiran estes dous puntos, nos aprobamos. Se non, a nosa votación vai a ser en contra. Gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Señora Martínez. Bueno, primero aclarar, señor Otero, que se hizo al contrario. Estaba como una infracción grave y se cambió a una infracción leve el apartado A que usted comenta. Luego, el señor Leiro, nada, usted aprovecha cualquier ocasión para recordarnos su discurso de impuestos altos y subida de impuestos y demás, pero de lo que traemos hoy aquí al Pleno, al reglamento, poco aporta. Ya sabe usted que esta ordenanza estuvo anteriormente en exposición pública, usted tenía conocimiento, el señor Otero también, y ninguna alegación hicieron en aquella ocasión. Es más, nos solicitaron la ordenanza, una copia de la ordenanza a mí misma, una vez pues vino esta polémica de los vados, porque antes ni les interesó echarles un vistazo. Pero es más, desde esa ocasión aún tuvieron ustedes tiempo a aportarle a esta parte pues la supresión del artículo 22, por ejemplo, que ni en comisión ni en ninguna ocasión lo han propuesto. Si bien es cierto que si echamos un vistazo a sus artículos de prensa, pues sí que le preocupaba la infracción esta de la que estamos hablando, el apartado A la cual se ha añadido la parte esta de cuando fuera necesario, es decir, no en todos los casos, y que sí se cambió, porque así lo vimos también, de infracción grave a infracción leve. Yo quiero dejar clara una cosa. El Gobierno no tiene como objetivo hacer ningún tipo de cobro con carácter retroactivo, que quede claro, ni tampoco obligará a ningún vecino a solicitar vado. Pero ese vecino, que quede claro, que tampoco adquirirá los mismos derechos que los vecinos sí que hayan solicitado. ¿Vale? Yo quiero hacer, ya sabéis que yo soy una persona que me encantan los datos, entonces yo quiero hacer un recordatorio de datos. En este momento hay aprobados más de 836 vados y reservas de vía pública, de 836 vecinos que están pagando sus impuestos por entrar en sus casas, de los cuales más de 200, exactamente 206, no son en casco urbano, sino que son en el rural. Puedo decir un ejemplo, 29 en Noalla, 50 en Dorrón, 28 en Bordones. Veo que a usted no le gusta la definición que nosotros hacemos de vado, que la hacemos. Le voy a leer una, a ver si le gusta más. Feito impoñible. Apartado 1. Constitúe o feito impoñible da taxa de vado a utilización privativa ou aproveitamento especial do dominio público municipal con entradas de vehículos ou carruaxes a través das beirarrúas en terrenos de uso público. Reservas de vía pública para aparcamentos exclusivos ou carga e descarga de mercadorías de calquera clase. E no seu apartado 2, nos supostos de entrada de vehículos ou carruaxes, o feito impoñible realízase aínda nos casos de en que non sexa precisa a reserva de vía pública por estar o acceso situado en zona de aparcamento prohibido. Non sei se lle gusta máis esta definición, pero esta é do Concello de Pontevedra. Entonces, se lle gusta máis, pois la podemos cambiar. Entonces, non confundo os veciños, vale? Este non é un regulamento nin para impoñer infraccións, vale? Nin para subir os impostos, sino para regular algo que non estaba regulado e que é moi necesario. Que eu o sei, e ti o sabes, que tamén era necesario este regulamento. Se ten ideas boas para aportar o regulamento, ten trámites para facelo. Exposición pública, comisións, agora vai outra vez a estar exposición pública, entonces non confunda os veciños e traiga máis ideas. Moitas gracias, señora Martínez. Señor Leiro. Así que hai 800 veciños que están pagando o seu imposto por entrar nas súas casas. A primeira vez que vexo que hai un imposto para poder entrar na túa casa. Unha taxa. Non, foi o que dixo. Sí, gústame máis a ordenanza de Pontevedra. E sabe o que fixeron en Pontevedra? Saír a explicarlle aos veciños esa taxa, esa ordenanza. Eso é o que fixeron. Cobran por todo, sí. Bueno, o que non vin, isto é unha uso da palabra, o que non vin nesa ordenanza é que houbera unha sanción por tentar entrar cun vehículo calquera nun inmoble calquera, unha sanción de ata 750 euros, porque eso é, literalmente, querer asustar os veciños para que teñan que pagar un vado. Se é mentira, a ver, non é unha cuestión de que sexa mentira ou verdade, se é verdade, o sea, se é mentira que queren facer ese uso, non queren facer ese uso torticero da ordenanza, bueno, o único que teñen que facer é aclarar eses dous puntos. Cales son os usos regulados nesta ordenanza? En que punto están regulados os usos?
No, aí definen que é un vado. Non definen cales son os seus usos. Non definen cales son os seus usos. Cal é esa ordenanza? Pódenme explicar cal é o ordenamento xurídico? Donde está o ordenamento xurídico que di donde é necesario e donde non é necesario pagar un vado? Cal é a lei? Cal é o decreto? Pódenme explicar a que se refiren con ordenamento xurídico? Cando o ordenamento xurídico considere necesario. Explíquenme cal é. Cal é? Como poden vir aquí con unha legislación na que teñen un termo que non saben cando se determina se é necesario ou non? Os veciños necesitan saber cando é necesario que pidan un vado e cando non é necesario. O artículo 1... Vale, o artículo 1. Vamos ao artículo 1. Vamos a ver que di o artículo 1. Artículo 1, definicións. Aos efectos desta ordenanza enténdese por vao a autorización para o acceso e saída de vehículos a todo tipo de inmobles dende o dominio público local ou doutros bens de uso público local nos que a conservación e policía sexan competencia da entidade local. É dicir, que todas o uso, a autorización para poder acceder cun vehículo calquera a un inmoble calquera é unha autorización de vado. Eso é o que din no artículo 1. Supoña, sexa competencia da entidade local cando sexa preciso cruzar beiras rúas, supoña un uso especial que restrinxa o uso que responde a todos os cidadáns respecto a tales bens ou impida o estacionamento de outros vehículos fronte aos lugares. Vale? É un dos casos. Pero simplemente con que usen o dominio público, déxeno claro, expliquen cando é necesario que se pida un vado. Este ordenanza non o fai. E outras, ahora quixera facerles unhas preguntas. Vos estades de acordo polo que dixeron en que dixeron que non van a volver a pedir o pago retroactivo dunha licencia de vado. Entón, entendo que estades de acordo en que iso foi un erro, que non quero entrar agora de se foi un erro por parte do oral ou voso, pero se recoñecen que un erro, por que non foron respostados os recursos dos veciños a este pago do oral? E unha pregunta, a eses veciños que xa pagaron eses 4 anos de vado que non disfrutaron, sí que hubo xente que pagou. Vaise devolver os cartos? Sí, sí que pagamos. Bueno. A ver, pero, por favor, veña, termine cando... Terminou? Sí, termino. Vamos a votar en contra. Señora Martín. Ai, perdón, señor Otero, sí, perdón. É que non pide ahora. Vale, eu simplemente tamén quero facer unha consideración. Hai edificios ou, fin, que, bueno, vivendas unifamiliares que están construídas antes de haber beiras rúas. O sea que, a ver, está contemplado que aí tamén teñen, según, se nos vemos aquí o artículo 22, 25 e 1, temos que ir que hai que poñer vado sí ou sí. O sea que me están dicindo que o vado é obligatorio. Eu insisto, que se reforme estes 2 artículos, entonces terán a nosa aprobación, pero que se considere eso tamén, que hai casas que antes de que habera beira rúa existía a casa xa. Entonces, en algunhas das parroquias, indudablemente no centro urbano, eso está claro. Nada máis, gracias. Meter, señor Otero, señora Martínez. Eu solo para cerrar, solo quero insistir en 2 cousas. Teñen vostedes un plazo de alegación, se poden presentar todas as alegacións que xa puideron haber presentados antes de chegar ao pleno por os cauces que consideran oportunos. É só unha cousa que me fai gracia aquí de Fran, que dice que en Pontevedra explicar moitos vados. Non quero incidir en Pontevedra, pero eu leo literalmente. Los técnicos del Concello, acompañados por agentes de la policía local, comprobarán in situ cada uno de los vados y reservas, tanto en la ciudad como el rural. Estos últimos perderán la posibilidad de situar un vado permanente en sus respectivas entradas de garaje. Además, se arriesgan, lo decía el Gobierno tal, a ser sancionados si continúan haciendo el uso sin permiso. Pero bueno, también, como bueno, también voy a tomar otras palabras del Gobierno de Pontevedra y que dicen: el Gobierno municipal actuará de forma rigurosa en esta materia y ha hecho un llamamiento, que también hacemos desde aquí, a la buena convivencia de todos, tanto de los que colocan un vado sin tener permiso como de aquellos que lo han solicitado y están pagando por ello. Nada más. Moi ben, moitas gracias. Cerramos aquí o tema. Bien, vamos a pasar a votación entonces do punto número 3. Vamos a... Está en marcha a votación.
Queda aprobada con 10 votos a favor e 7 en contra. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 4. Proposta da Alcaldía de solicitude á Academia Galega de Seguridade Pública de autorización para realizar a convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos e cursos selectivos de formación ou capacitación das 2 prazas de oficial de Policía Local correspondentes á oferta de emprego público de 2024 polo sistema de promoción interna e das prazas de auxiliares de Policía Local que prestarán servizo durante o exercicio 2025. Señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 24 de setembro de 2024 ditaminou por maioría absoluta votos a favor do Grupo Municipal do PP a abstención dos restantes grupos municipais a seguinte proposta de acordo. Primeiro, solicitar á Academia Galega de Seguridade Pública autorización para a convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos e cursos selectivos de formación ou capacitación das 2 prazas de oficial de Policía Local correspondientes á oferta de emprego público de 24 polo sistema de promoción interna e das prazas de auxiliares de Policía Local que prestarán o servicio durante o exercicio 2025. Segundo, facultar ao alcalde para a realización de cantas actuacións fosen necesarias para a execución deste acordo. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Bueno, como ben saben, no ano 18 o Concello de Sanxenxo asinou un convenio coa Administración da Xunta de Galicia para que fora desde a Academia onde se convocasen as plazas de policía, entre elas as plazas de auxiliares. Como ben saben, o Concello de Sanxenxo e o Concello de Vigo son os que máis reclaman plazas de auxiliares para os seus municipios. Este convenio foi suscrito no ano 18, vencía no ano 22 e prorrogouse posteriormente. Non obstante, consideramos que debido á especialidade do municipio de Sanxenxo e tendo en conta que consideramos que por parte dos aspirantes debese ter un coñecemento máis explícito do noso Concello e das súas especialidades, entendemos que é propicio pedir esta autorización para convocar desde aquí as prazas de auxiliares e de policía e deste xeito que estes auxiliares e policías coñezan mellor o noso territorio. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Bueno, aquí na defensa do punto falaron vostedes de auxiliares, inda que, bueno, eu no punto vexo que é para a selección de auxiliares e de oficiais, que de iso non dixeron nada. Bueno, como ben decía a señora Deza, este convenio entre o Concello de Sanxenxo e a Consellería da Xunta leva en vigor 6 anos, comezou primeiro nun período de 4 anos, unha vixencia de 4 anos, comezou no 18, bueno, debeulles ir tan mal, ou debe ser tan malo o traballo que fan, que no 22 renovaron, non? Así que levan 6 anos con este acordo. Decidiuse renovar no 2022 ata 2026. Agora queren solicitar unha autorización puntual para que sexades vos os que seleccionedes que policías pasarán a oficiais, porque neste punto, repito, vos falades de policías auxiliares, pero tamén está a selección de policías oficiais. Iso é do que se trata neste punto, de seleccionar vos os novos oficiais. Este non é un concello gobernado polo BNG que non se fíe do proceso de selección da Xunta gobernada polo PP, nin ao revés, nin é un goberno local gobernado polo PP que non se fíe do proceso de selección dunha Xunta gobernada polo BNG, non, é un goberno do PP que non lle gusta o proceso de selección transparente que se fai dende a Academia, dende a Xunta, repito, gobernada polo PP. A motivación que se dá xustifica únicamente iso, o proceso de selección de prazas de auxiliares, porque que non están ben preparados, eso dixéronnos en comisión e repiten agora. E os auxiliares que veñan a Sanxenxo pode que non sexan os mellores, porque en Sanxenxo as condicións son pésimas. Se falan vostedes con eles, as condicións dos auxiliares, non a condición dos policías locais, sino a situación de precariedade dos auxiliares. Se falan vostedes con eles e os escoitan, sobre todo, non falar, tamén escoitar. Os auxiliares en Sanxenxo traballan nunha situación de precariedade. Non lles deixan facer traballo policial, úsanos directamente como macetas ou como guías turísticos, soportan os berros a diario dun señor alcalde que se cree o dono de todo. Limítese a tal, limítese a dicir... Perdón. Faga o favor.
sen querer, non se está cumplindo o convenio. Pero se usted, o que acaba de dicir, ten que fazer ir ao xulgado a denunciarme, se é así o caso. Eso ou o señor que insultín, vale? Así que corregindo, bueno, hai cosas que eu non permito aquí, vale? Te pode dicir o que queira. Eso é rotundamente falso, utilizalo me parece torticero pola súa parte. Se usted cree que eu fixen eso con algún auxiliar, vale, o que ten que facer é denuncialo. Eso é votarlle o que hai que votar unha persona, o que faría eu, nese caso. Ojito con ese tema. Vale. Tamén é falso, tamén debe ser falso que non se está cumplindo o convenio e que non se lles está pagando a nocturnidade, dicíndoselles que, como aceptaron o turno de noite, pois entón agora non hai que pagarlle a nocturnidade, que como delegado sindical fermemos sangre de escoitar estes testimonios. Se queren que veñan mellores auxiliares, o que teñen que facer é pagarlles mellor e tratalos mellor e así conseguirán mellores auxiliares e dar un mellor servizo. Outra cousa moi diferente son os policías locais. Aí non existe este problema, este problema de que non veñan os mellores nin preparados, non é certo que aconteza, porque a Policía Local de Sanxenxo son da Policía Local mellor pagada da provincia e hai moitos policías locales que queren vir a traballar a Sanxenxo. De feito, 2.000 candidatos presentados en toda Galicia quixeron vir e viñeron aquí a Sanxenxo un número 2, un número 8, un número 30 e un 32 das súas promocións. Policías moi ben preparados e moi competentes. Policías que, sen dúbida, serían agora uns magníficos oficiais no caso de que se lles dera a oportunidade de presentarse ao proceso de selección da Academia Galega. O proceso de selección da Xunta ofrece garantías e transparencia e de equidade ao acceso. Queren facer vostedes a selección dos próximos oficiais de Sanxenxo e van na línea contraria á da transparencia. Parece unha manobra máis caciquil que democrática. Vai máis na línea de querer manipular o proceso de selección. Teremos que facernos a mesma pregunta de antes. Podémonos fiar da boa fe de Telmo Martín? Confiamos en que non vai a tentar meter as mans e colocar os postos de oficiais a persoas que lle sexan afíns e que logo lle deban o favor? Persoas que sexan logo marionetas del? Bueno, no caso dos vados, a resposta estaba clara, que non podíamos fiarnos, porque xa nos demostrara xusto o ano anterior que as súas verdadeiras intencións eran cobrar eses vados a todos os veciños. E que facemos aquí? Bueno, pois resulta que aquí acontece exactamente o mesmo. Non podemos fiarnos das súas boas intencións porque resulta que xa as deixou bastante claras o 1 de xullo de 2022, escollendo a xefatura da policía a dedo dun xeito ilegal. E non o digo eu que sexa ilegal, dio o contencioso administrativo número 3 de Pontevedra, que di que é ilegal escoller a unha policía local tendo disponible un oficial para ser jefe de policía. Por enésima vez, un xuzgado dicíndolle ao señor alcalde o que pode e non pode facer co seu concello. De seguro que non ha de ser a última, porque, total, as multas pagámolas os veciños. A solución a este problema co xuzgado era ben sinxela, non? Bastaba con facer oficiais a eses policías e logo saltarse o problema do xuzgado. Pero, claro, quen fai a selección de que policías son oficiais e quen non? A Academia Galega. E por que non deixades que sexa a Academia Galega, que é da Xunta, que é do PP, quen faga esa selección de oficiais? Bueno, ou ben non vos fiades do seu criterio, ou non vos fiades da súa transparencia, ou non vos fiades das competencias dese persoal de confianza do alcalde. Pois resulta que igual non vos fiades porque xa o tentachedes o ano pasado e a Academia Galega dixo que ese persoal de confianza do alcalde non reunía as competencias mínimas para poder ser oficial e as prazas quedaron sen cubrir. Este ano, en cambio, sí que temos en Sanxenxo dos mellores policías locais de Galicia. Temos a un número 2 e a un número 8 das súas promocións e de seguro que eles gañarían a praza de oficial. Iso se vos deixárades que fose a Academia Galega quen de xeito transparente fixese esa selección, claro. E iso é do que parece que vai este punto e o que nos trae aquí hoxe. A enésima manobra do señor alcalde para fuxir da transparencia e poder colocar a dedo xente que xa demostrou o ano pasado que non tiña as competencias necesarias para ser oficial. Porque vostede o que quere nas rúas do Concello non é a xente competente que lle dé un bo servicio a veciños e veciñas, vostede o que quere son marionetas temerosas que lle digan a todo que sí.
non vai a ser con noso silencio, non vai a ser con noso apoio. Sanxenxo merece transparencia e merece oficiais de policía mellor preparados. Grazas. Moitas grazas, señor Eiro. Señor Otero. Bueno, despois de 6 anos de colaboración entre o Concello e a Academia Galega de Policía, vostedes traemos unha proposta hoxe que aprobemos unha solicitud de unha autorización puntual para a convocatoria de plazas de auxiliares e oficiales de policía. Non entendemos moito por qué. Porque nos alegan que teñan un mellor conocimiento do Concello, das necesidades e tal. Bueno, estamos de acordo con eso, que teñan conocimiento do Concello a policía que ven a actuar aquí. Ahora ben, isto teñen definido como quen vai a facer a selección, quen vai a facer a formación desta xente, que costo vai a ter. Eso é o que non entendemos, porque nós queremos transparencia total sobre o tema, porque queremos saber, efectivamente, quen vai a seleccionar este persoal e quen o vai a formar. Que academia, xa hai algunha academia para isto aquí. Queremos esos datos, porque queremos total transparencia neste tema. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Primeiro, solo un apunte. Isto non é Radio e Televisión Española, en primeiro lugar. Os procesos selectivos aquí nada teñen que ver co alcalde. Os procesos selectivos non é o alcalde o que decide quen entra e quen non entra nunha plaza. Eu dixen que eran auxiliares, que eran policías, en ningún momento escondimos eso. De feito, se vostedes escoitan, leen a proposta da alcaldía, dice: sen embargo, a intención deste Concello é solicitar unha autorización puntual para convocatorias envolvendo os procesos selectivos e cursos selectivos de formación ou capacitación de dúas plazas oficiais de Policía Local correspondentes á oferta pública de emprego de 2024 polo sistema de promoción interna. As prazas de auxiliares de Policía Local que prestarán os servicios durante o exercicio 2025. Isto pon na proposta da alcaldía, xa, aquí nadie esconde nada. Pero fora deso, a min o que me sorprende é que o señor Leiro chamou incompetentes a todos os policías da Policía de Sanxenxo. Home, acaba de dicilo vostede. Temos o número 2, temos o número 8. Se vai á academia, calquera o 2 da súa promoción, o 8 da súa promoción, iba a ser oficial o mando. Porque todo o resto son unha pandilla de incompetentes. Acaba de dicilo vostede. Vostede utiliza a realidade que a vostede apetece cando a vostede apetece de forma torticera. Pero resulta que dice algo que dice que non dice. Entonces, mire, vostede de forma torticera acaba de decir que se o alcalde maltrata nin máis nin menos que acaba de decir nun pleno dunha corporación municipal que o alcalde de Sanxenxo maltrata os auxiliares. Pois non entendo como os auxiliares queren volver seguido ao Concello de Sanxenxo, que non o podo entender. Como resulta que todos queren vir ao Concello de Sanxenxo? Porque teñen unhas condicións precarísimas. Sí, desde logo que sí, pero todos están na primeira fila para poñerse na primeira fila para o Concello de Sanxenxo. E despois dice tamén que se o alcalde vai determinar a dedo quen vai ser o policía que entre. Mire, teño que dicir, vostede non coñece en absoluto como funciona a administración local, nin conoce en absoluto como funcionan os procesos selectivos para o persoal dun concello. Porque está nin máis nin menos que dicindo que resulta que agora todos os técnicos do concello, incluído o secretario municipal aquí presente, sobra do concello. Total, o alcalde xa decide todo. Pois o que temos que facer é dicirlle a todos os técnicos, señor secretario, que marche, e o señor interventor que marche, e o tesorero que marche. Porque o alcalde, señor alcalde, vostede decide absolutamente todo, incluído nos procesos selectivos de persoal. Mire, un pouquiño de seriedade, un pouquiño de respeto para a Policía Local deste Concello que fai un traballo magnífico e, como acabamos de decir, esta é unha cuestión, nós non dubidamos en absoluto da Academia de Seguridade de Galicia, nós non dudamos en absoluto da xestión que fai a Xunta de Galicia e nós non dudamos en absoluto dos procesos selectivos. O que sí consideramos que Sanxenxo, tendo en conta as peticións que fai de policías todos os anos, ten unha especialidade e unhas necesidades propias no noso Concello. E por eso pedimos esta autorización, que resulta que o proceso selectivo ou que esta autorización que pedimos ex proceso para o ano 2025, durante o exercicio 2025, resulta que é totalmente malísimo e funciona fatal e o tribunal que resulta que fai o proceso selectivo funciona fatal, non se preocupa, que temos un convenio coa academia. Pero, home,
que chame vostedes incompetentes a todos que están na nosa plantilla, paréceme, vamos, como menos vergonzoso, nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, bueno, eu son responsable das cousas que digo e non das cousas que vostede entenda. Eu non lle chamei incompetentes a todos os policías. O que dixen que algúns demostraron non ter as competencias necesarias para ser oficiais, e demostraron no ano pasado, na convocatoria que hubo o ano pasado. Foi a Academia Galega a que determinou que non tiñan as competencias necesarias. Se non ter as competencias necesarias é ser un incompetente, é como dicir que non coñecer todo de todo é ser un ignorante. Non son uns incompetentes. Eu non dixen iso, non poña esas palabras na miña boca. Non son uns incompetentes. A Academia Galega dixo que non tiñan as competencias necesarias para ser oficiais. Eso foi o que dixen. Os auxiliares non queren vir. Os que queren vir son a Policía Local porque teñen unhas moi boas condicións, pero os auxiliares, precisamente, en comisión dicían que escollían outros destinos porque estaban máis cerca ou porque non. Os auxiliares non queren vir. Eso de que os auxiliares están tan maltratados, están tan precarizados que non entende como queren volver, non é certo. Os auxiliares non queren vir a Sanxenxo. Coñecen o trato que se lle dá. A Policía Local sí que quere vir a Policía Local. Os procesos selectivos, como é a administración, un proceso selectivo, todos sabemos como é un proceso selectivo na administración, pero tamén todos os veciños sabemos como son os procesos selectivos públicamente e, ao final, como son os procesos selectivos por detrás, e todos os veciños e veciñas saben como se fan os procesos selectivos neste Concello. Necesidades propias. Justifican isto en necesidades propias deste Concello. Todos os concellos teñen as súas necesidades propias. Non tiñan necesidades propias no 2022, cando decidiron renovar este acordo. As necesidades propias de Sanxenxo non apareceron hoxe. Non apareceron o ano pasado, cando estes policías suspenderon o examen de selección de acceso a oficiais. As necesidades propias de Sanxenxo xa estaban aí no 2018 e seguirán aí no 2026. Por que piden agora para estes dous procesos de selección esa autorización puntual? Esas necesidades propias xa estaban aí e levan 6 anos estando aí e sendo válida perfectamente a selección que fai a Academia Galega. Non me estendo máis, non poña vostede na miña boca palabras que eu non dixen. Eu non chamei incompetentes aos policías locais de Sanxenxo, os cales felicito dende aquí polo seu traballo. Moitas gracias, señor. Señor Otero. Eu simplemente lle quería facer unha puntualización que non sei se me entendeu, pero dixen que precisamente este proceso puntual para a convocatoria de plazas de oficiales e auxiliares, si o dixen, simplemente iso. E preguntei, e o único que nos preocupa a noso grupo é si esta selección quen vai a dar esa formación propia do Concello e si eso vai a ter un costo para o Concello. Nada máis que preguntei eso por unha simple cuestión de transparencia, nada máis. Sabemos o demais como é un proceso selectivo, nada máis. Gracias. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Empezando polo último, señor Otero, é un examen de 12 temas, cunhas probas físicas e un curso de 3 días, igual que a Academia, vale? E despois, señor Leiro, vostede dixo que tiñamos un número 2 e un número 8 da súa promoción, que poderían na Academia gañar a plaza de oficial, pero que o resto non valía ningún. Home, en resumidas cuentas foi o que veu a decir. Entonces, non. Dixo vostede que aquí había un número 2 da súa promoción, un número 8 da súa promoción, e que se tuveran a oportunidade de ir á Academia, eles iban a ser os oficiales e non o resto. Non. Foi o que dixo vostede e está o pleno grabado para escoitalo. Entonces, foi o que dixo. Entonces non me veña a dicir que non foi o que dixo, que parece que os únicos que poden sacar a plaza oficial son o 2 da súa promoción e o 8 da súa promoción. Mire, eu non fui nin a segunda nin a octava da miña promoción. E podei asegurar que tuve mellor sorte que moitos que foron os primeiros da miña promoción. Dito isto, eso non ten que ver coa promoción, ten que ver co esforzo que lle dedica cada un ao seu traballo, que é moi diferente, vale? Entonces, dito isto, mire, eu é que sinto ser repetitiva, pero que, bueno, que veña a dicir aquí que se por detrás no Concello de Sanxenxo acaba de facer vostede unha serie de acusacións, non, graves non, gravísimas. Vostede dicindo que no Concello de Sanxenxo andamos por detrás.
Pero vostede que cousas dice tan extrañas? Porque, mire, de feito, as últimas plazas que entraron neste Concello, ningún, que eu non coñecía ningún. E ningún vive no Concello de Sanxenxo. E ningún que eu sepa ten nada que ver cos que estamos aquí sentados, e menos co alcalde. Entonces, non sei a que se refire con que aquí no Concello de Sanxenxo andamos por detrás. Mire, volvo a repetir, isto non é Radio Televisión Española. Métase na cabeza. Nada máis. Moitas gracias, señora Dez. Bueno, deixamos aquí o tema. Bien. A ver, pero 30 segundos hai unha... Sí, quería preguntar por que, o sea, que hai unha praza de inspector vacante dende fai moito tempo e quería preguntarlles por que non notifican a Academia Galega. Pero fago unha tiño que facer unha pregunta, en robo se preguntas para tal. Vale, pois fareina despois. O de inspectores é unha potestad que ten este goberno, esta alcaldía, de se quere un inspector ou non quere un inspector. Eu creo que a Policía Local de Sanxenxo está funcionando ben, estáse comprobando cada ano. Eu desde aquí reclamo máis apoio por parte da Garda Civil, que aí están ustedes gobernando e podían facerse, pero, bueno, afortunadamente, algún lugar días... Sí, co apoio do BNG. O señor Sánchez é presidente do goberno co apoio do BNG, o sea, non veñan ustedes aquí, son parte da tarta esa. É que a policía funciona ben e non creemos neste momento de que sea necesario inspector, pero mellor po ano, sí, eso é unha potestad. E o que si temos... A ver... O que si temos que decir é que eu creo que a percepción que temos todos os que estamos aquí e tamén a maioría dos vecinos de Sanxenxo é que a policía está funcionando ben, que Sanxenxo é un lugar seguro, e hai de todo, como en todas as familias e como en todos os sectores, o sea, pero nós non estamos descontentos, pero o que explicou a portavoz nosa é a realidade. Os procesos selectivos fanse, como dicía o señor Ter, pois cun tribunal que se nombrará, que teñen que ser cualificados, non vale calquera que elijo o alcalde a dedo, eso é un tribunal que ser como todas as cousas. Ciencia ficción. Estos son habladurías. Claro que son habladurías, por suposto que son habladurías. Sí. Claro, ustedes encárganse moito deso desde o BNG, son torticeros. Usted é un señor licenciado e debería de conocer as normas e os procedimentos e todas as cousas, pero parece que non. Usted cree que os vecinos anxos son ignorantes e botanlle a este goberno unha nota porque son ignorantes, son burros. Son responsables do que digo, non do que vostede diga que dixe. Non lle votan ao BNG porque son burros, entende? Entón, claro, botanlle ao PP, que somos todos burriños, somos os conectados, claro, son todos un burriños. Non poña na miña boca palabras que non dixen. Son responsables do que digo, non do que vostede entenda. Os presidentes son moi responsables. E a legislatura tras legislatura, usted falou antes, dos vados, de non sei que... Mandato, legislatura e no goberno central. Pero viñeron as eleccións autonómicas, arrasou o PP en Sanxenxo, viñeron arrasou o PP en Sanxenxo. Pero que ignorantes son estes veciños de Sanxenxo, chicos. Nunca dixen eso. Nunca dixen eso. Sí, no, respeto, digo eu, respeto a ustedes. E usted é o menos indicado, a mellor, xa para dicir eso de respeto. Bueno, cortamos aquí o tema, vale? De acordo. Vamos a pasar a votación do punto 4. Votación en curso. Queda aprobado con 10 votos a favor, 3 en contra e 4 abstencións. Moitas gracias. Pasamos á actividade de control do pleno. Punto 5 é posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención xeral de data 21 de agosto de 2024 tardando a documentación presentada á intervención xeral da Administración do Estado en relación coas sociedades mercantis dependentes, así como o resumo anual de control interno correspondente ao exercicio 2023. Punto número 6. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 13 de setembro de 2024, mediante a que se aproba a proposta da estrutura de custos para a contratación do servicio de recollida de residuos sólidos urbanos, limpeza viaria e limpeza de praias do Concello de Sanxenxo. Punto número 7. Posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención xeral de data 31 de xullo de 2024, comunicando que con data 30 de xullo de 2024 se remiteu ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas o cálculo do período medio de pago a proveedores período referido ao segundo trimestre de 2024. Punto número 8. Posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención xeral de data 31 de xullo de 2024 achegando informes sobre o cumprimento dos prazos de pagamento correspondente ao segundo trimestre
de 2024. Punto número 9, posta en coñecemento da Corporación do escrito de intervención xeral de data 31 de xullo de 2024, achegando o informe sobre a execución trimestral dos orzamentos separados relativo ao segundo trimestre de 2024. Punto número 10, posta en coñecemento da Corporación do escrito da intervención de data 13 de setembro de 2024, comunicando a remisión ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas as liñas fundamentais do orzamento por o ano 2025. Punto número 11, posta en coñecemento da Corporación do escrito da intervención xeral de data 23 de agosto de 2024, comunicando a actualización da documentación da base de datos dos entes públicos do Ministerio de Facenda correspondente ao exercicio de 2023. E punto número 12, posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía ditadas dende o 18 de xullo ao 20 de setembro de 2024. E agora temos as mocións. Vamos a ver. Hai 4 mocións. Sí. Qual é a primeira, señor secretario? La primera, por orden de registro de entrada, fue la presentada por María Eza Martínez Vale. el 25 de septiembre del 24 a las 13 horas y 9 minutos. Moi ben. Pois, señora Deza, ten usted a palabra para defender a urxencia da moción. Para ler a moción. Leo a moción, non? Sí. Ah, vale. Bueno, hai que, sí, lela primeiro. Moción do Grupo Municipal Popular do Concello de Sanxenxo da Lei de Residuos. A Lei 7/2022 de 8 de abril de residuos é especialmente gravosa para as familias, xa que establece que a taxa de lixo non pode ser deficitaria, é dicir, que os ingresos percibidos pola prestación deste servizo teñen que cubrir o custe real da recollida, transporte e tratamento de residuos, o que suporá que os máis de 8.000 concellos de España teñan que aprobar importantes subas na taxa do lixo antes de abril de 2025. A taxa nacional, que está ao redor dos 92 euros por vianda, só cobre o 60% do custo total. Ata do agora, os concellos están cubrindo o déficit con ingresos procedentes de outros impostos ou taxas. Durante a tramitación da Lei de Residuos, o Partido Popular presentou no Congreso dos Diputados varias emendas para evitar que os concellos se visen obrigados a aprobar unha suba importante da taxa do lixo, ou polo menos que a lei establecese un período de transición para que as familias puidesen asumir o incremento con maior facilidade. Os dous partidos que conforman o Goberno e os seus socios habituais rexeitaron as emendas do Grupo Popular e empecináronse en aprobar unha lei que, aínda que é certo que emana dunha directiva europea, a gran maioría dos países da Unión Europea non a aprobaron aínda. E nos casos que o fixeron, foi cunhas condicións e axudas aos municipios que en España o Goberno non quixo establecer. A mediados deste ano, a Sociedade Galega de Medio Ambiente, Sogama, procedeu a actualizar o canon de 2024, tras as aplicadas polo Estado no marco da Lei 7/2022 de residuos e solos contaminados por unha economía circular, como, por exemplo, os impostos ao vertido e a incineración. Uns tributos que representaron o pasado ano unha cuantía de 9,1 millóns de euros que a empresa pública soportou cos seus propios recursos, apoiando os concellos para non gravar as arcas municipais. Ademais, a través dun orde ministerial publicada a mediados de 2023, o Goberno Central suprimiu a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, comprometida ata o ano 2026, momento no que finalizaría a súa vida útil, e diminuiu a retribución á explotación da planta de coxeración, ademais de recuperar o imposto eléctrico do 7%. Durante o período de exposición da Lei Estatal de Residuos de 2022, a Xunta de Galicia presentou alegacións á implantación dos novos impostos, ao tempo que pediu a FEGAM que a secundara, facendo esta oídos sordos e solicitude trasladada polo Goberno autonómico. Se ben o Estado e o propio Partido Socialista escúdanse no argumento de que a aplicación dos impostos ao vertido e a incineración obedece á transposición dunha directiva europea, o certo é que na actualidade a práctica totalidade dos países europeos non instauraron estes tributos. De cara a 2025, procedeuse ao anuncio de que Sogama prevé establecer unha nova actualización do canon, dada a intención do Estado de dar continuidade a estas medidas. Isto suporía que dunha media de 66 euros tonelada que os concellos abonan este ano, gracias á aportación da Xunta a través dun fondo de cooperación local adicional de 12 euros tonelada, do contrario serían 78 euros tonelada, o canon do próximo exercicio ascendería a 108 euros tonelada. Por todo isto, o Grupo Municipal Popular presenta as seguintes propostas de acordo. Exixir ao Goberno Central a aprobación de medidas para que os concellos non se vexan na obriga de aprobar subidas excesivas da taxa de lixo antes do abril de 2025, como establece a Lei de Residuos. Número 2, exixir ao Goberno Central que dé a marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade de tratamento de residuos. Número 3, exixir ao Goberno Central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, ao que tiña dereita ata o final da súa vida útil no ano 2026.
E número 4, unha vez que o Goberno Central atende esas peticións, exixir a Sogama que se comprometa a non aplicar a suba prevista para o ano 2025. Moi ben, señora Dezora, justifica a urxencia. Sí, bueno, como acabo de mencionar, a Lei de Residuos que o Goberno de España aprobou en abril de 2022 co apoio de todos os que o secundan, entre eles o Bloque Nacionalista Galego, esta obrigará que todos os municipios teñan que subir a tasa de lixo antes de abril do ano 2025. Entonces, consideramos que é urxente que o Goberno Central aplique as medidas de axudas que se están aplicando noutros países para poder minorar o impacto nas familias e nos veciños de todos os municipios. Nada máis. Moi ben, pois vamos a proceder entonces á votación da urxencia. Está lista a votación. Ben, queda aprobada por unanimidade. Quer dicir algo máis, señora Deza? Simplemente decir que dos 18 Estados membros da Unión Europea, dos 27 países Estados membros da Unión Europea, solamente 18 traspuxeron esta norma á súa normativa interna. Isto quere dicir que os que a traspuxeron aplicaron axudas para todos os veciños e veciñas non tuveran que aplicar esta suba nos seus recibos. Por lo tanto, sí que hai medidas para minorar o impacto que se lle pode producir ás familias. O que está claro é que o Goberno Central ten un afán recaudatorio, aproveita esta Lei de Residuos para impoñer outros dous novos impostos, a incineración e a produción enerxética sobre o tratamento de lixo. Por lo tanto, consideramos que é imprescindible aplicar estas medidas. Si quero decir que, mentras España sube os impostos, a Xunta de Galicia, como anunciou outro día o presidente, vai a aportar un 60% desa suba para minorar, neste caso, o impacto económico sobre todas as familias. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, nós estamos de acordo en que a suba non é xusta cos concellos, pero que veñan vostedes aquí a solicitar na súa moción e a supresión dun imposto que asumiron dende a Xunta voluntariamente a súa transferencia no 2022 pensando recaudar cartos que non fixeron. O verdadeiro, aparte das novas exigencias que marca a Comunidade Europea, o verdadeiro problema que ten Sogama é o seu modelo, un modelo fracasado de xestión de residuos que se basea nos vertedoiros e na incineración, e o que incrementou os custos de Sogama, sobre todo, foi o incremento do prezo do gas natural para estas incineracións. O Goberno Municipal do PP trae aquí unha moción para defender a acción da Xunta nesta suba, botarlle as culpas ao Goberno Central, mentres que nós traemos unha moción tamén para protestar por Sogama, pero para defender os intereses do noso Concello e da veciñanza. Imos a votar en contra. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Bueno, unha vez máis o Goberno Central ten a culpa de todo. Por Dios. Señores do PP, digan vostedes a verdade, non manipulen. Coincidimos que é brutal a suba de prezos e que ten unha forte repercusión para as arcas municipais e para os petos dos veciños. Pero non lle boten a culpa ao Goberno Central, porque este alto coste de Sogama ben xenerado por a obsoleta gestión que esta empresa, cuyo capital, o 51% da Xunta de Galicia, por certo, fai dos residuos, porque incineración fai un 60%, en vertedoiros un 21%, en reciclaxe solo o 18%. E a lei esta que vostedes lle botan a culpa ao Goberno Central, que é unha directiva da Comunidade Europea, é que a Comunidade Europea precisamente castiga, o sea, premia a execución dos residuos, pero castiga, sobre todo, o vertedoiro e a incineración. Por lo tanto, nós non estamos de acordo con esta proposta, indudablemente traemos unha moción sobre isto, pero que favorece os veciños,
pero non isto que realmente o Goberno Central non ten culpa. Por encima, que eso o direi despois, non, pero presumen de que a Xunta reduce 12 euros por tonelada. Pois isto o único que fai é perjudicar os concellos doblemente, porque ese impuesto, eses 12 euros, os quitan para investimentos para mellorar e compensar outros temas. Por lo tanto, noso voto desto, lógicamente, vai a ser en contra. Gracias. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza, nada máis. Bueno, pasamos entonces á votación da moción do Partido Popular. Vamos á votación, vale? Queda aprobada con 10 votos a favor e 7 en contra. Moitas gracias. Siguiente moción. La siguiente moción es de don Fernando Otero Montes, presentada el 25 de septiembre a 17:59. Sí, señor Otero, cando queira, lea a moción. Vale. O Grupo Municipal do PSDG-PSOE, ao beiro do disposto na legislación vixente e particularmente no regulamento orgánico do Pleno das súas comisións, presenta o seu debate a votación no Pleno a seguinte moción sobre a actual suba do canon de Sogama aos concellos. Exposición de motivos. A Sociedade Xestora de Residuos de Galicia Sogama, que xestiona os residuos de 295 concellos galegos, estableceu en 2019 a bonificación do 10% no canon do lixo aos concellos que se comprometeran a reducir o volumen de lixo en envases lixeiros, así como a repercutir esta rebaixa nos recibos a veciñanza. Desta proposta beneficias os concellos galegos que reduciron a cantidade de lixo xerado cumprindo un dos principios fundamentais na xerarquía dos residuos, polo tanto, facendo ben os deberes medioambientais. Na Lei de Acompañamento dos Orzamentos do 2023 coñecíamos a intención de Sogama de suprimir esta bonificación, amparándose no aumento dos custos de luz e gas e das súas instalacións. Pero ante esta resposta social e por parte dos concellos, que era unha medida que esta medida ocasionou, finalmente o Goberno galego tivo que recuar e sustituíla esta medida pola bonificación do 15% condicionada, esta vez especificamente, á implantación do contenedor marrón e ao traslado aos recibos da veciñanza. No pasado mes de xulio de 24, Sogama anunciou a eliminación desta bonificación do cano para os meses xa que restaban do ano 2024. A consecuencia disto, dende o mes de xullo, a taxa de Sogama aos concellos quedou fixada en 66 euros por tonelada, suprimindo, ademais, a rebaixa do 15% da que se beneficiaban 118 municipios pola implantación do contenedor marrón. Esta cantidade de 66 calculouse facendo unha media de 68,05 euros de xaneiro a xuño e 88,05 euros estimados para a segunda metade do ano. A media serían 78 euros, pero lle restan os 12 euros procedentes do Fondo de Corporación Local, complementario nun claro exercicio de equilibrismo típico de financiamento local. Todo mentres o Fondo de Corporación Básico, a única vía real e regrada do financiamento dos concellos, permanece conxelada dende hai 15 anos, é dicir, dende que goberna o PP en Galicia. Neste momento, o Goberno galego está a aplicar unha suba a pasar do malestar existente nos concellos e anuncia novamente, para o ano 2025, incrementará a cuota, que pasará dos 66 euros actuais a 108, o que vai ocasionar un gran impacto nas arcas municipales e, en consecuencia, tamén nos recibos da veciñanza. Semella que estamos diante dun golpe definitivo á situación financeira dos concellos, xa suficientemente afogada polas competencias impropias coas que os carga a Xunta. O motivo que alega a entidade para justificar esta suba é o imposto estatal regulado na Lei 722 de 8 de abril de residuos e solos contaminantes,
que provoca uns sobrecustos imposibles de asumir. Botando a culpa disto ao Goberno de España, a realidade é que esta lei ven regular un imposto que impón unha directiva europea do ano 2018 que grava a incineración e o depósito en vertedoiro por ser as formas medioambientalmente menos recomendadas para a xestión de residuos e que na actualidade son as formas preferentes de Sogama. Incineración 60%, vertedoiro 21%. Isto obriga a Sogama a ter que asumir o imposto pola súa obsoleta xestión e por non ter mudado en todo este tempo, desde o ano 2010, a forma de tratar os residuos. Mais aínda, a recaudación deste imposto corresponde á Xunta de Galicia, a mesma Xunta de Galicia que estima nos seus orzamentos xerais do 2024 que Sogama vai ter uns beneficios anuais aproximadamente de 300.000 euros, porque non é certo que esta empresa pública sea deficitaria. A Xunta non está a cumprir as recomendacións europeas no referente á xestión de residuos e isto fai que estemos moi lonxe de cumprir os obxectivos de reducción e reciclaxe en mercados. Dende o Grupo Municipal Socialista denunciamos esta situación e exigimos que o Goberno galego ao Goberno galego que mude a súa política de xestión de residuos cara a unha xestión descentralizada con plantas de proximidade e primando a reducción e o reciclaxe frente á incineración e o depósito en vertedoiro, axudando económicamente os concellos para a implantación do contenedor marrón ou formas análogas de tratamento diferenciado dos residuos orgánicos. E, por suposto, non grave os concellos que levan desde o ano 2019 facendo os deberes, cumprindo os compromisos medioambientais coa supresión do 15% na bonificación do canon. Nin utilice torticeraamente o Fondo de Cooperación Local xa suficientemente deturbado con todos os artificios no chamado Fondo de Cooperación Local Complementario. É dicir, non siga utilizando os cartos que deberían transferirse íntegramente e de xeito regrado aos concellos para prexudizar os propios concellos. Dende o Grupo Socialista mostramos a nosa oposición a esta decisión por entender que existen outros mecanismos que evitarían os sobrecostos que unha xestión obsoleta está a producir e vai para asumilos non pode ser repercutidos na ciudadanía. Por lo tanto, o sinalado anteriormente, o Grupo Municipal Socialista presentamos ao Pleno as seguintes propostas de resolución. 1. Manter o canon establecido aos concellos galegos adscritos á xestión de residuos en Sogama de 66 euros por tonelada de residuos domésticos xestionada, máis o incremento correspondente ao imposto sobre o valor engadido. 2. Manter a anterior bonificación do 15% deste canon unitario cos mesmos requisitos, resultando así un canon bonificado de 56,10 euros por cada tonelada de residuos domésticos xestionada, máis o incremento correspondente ao imposto sobre o valor engadido. 3. Que se reparta a cuantía dos 12.100.000 euros en concepto de fondo ambiental entre todos os concellos galegos, utilizando como criterio de reparto o número de toneladas depositadas por cada concello. Trátase de diñeiro que pertenece a entidades locales ou será detraído do Fondo de Cooperación Local. 4. Que achegue a Sogama a cantidade total recaudada en concepto de imposto sobre depósito de residuos en vertedoiros, a incineración e a coincineración de residuos para implementar bonificación no canon dos concellos. Deste xeito, cumprir os seus obxectivos marcados coa creación deste tributo, como pode ser promover a reducción da produción de lixo e ou incrementar o reciclaxe dos envases lixeiros. Trasladar esta rebaixa aos recibos da veciñanza e implantar a recollida separada de materia orgánica. Instaurar un programa de compostaxe domiciliario ou comunitario nos concellos. 5. Incrementar as subvencións dos concellos para a implantación da medida que contribuyen ao reciclaxe dos biorresiduos sin medida
na medida en que boa parte dos pequenos concellos non dispoñen de recursos para a implementación da recollida selectiva da ración orgánica. Sexto, que se constitúa unha comisión de traballo entre Sogama, as Concellerías de Medio Ambiente e Facenda e a FEGAM para determinar a condición do canon para o ano 2025 antes da aprobación do proxecto de orzamentos da Comunidade Autonómica para ese ano e debater sobre o cambio de modo de xestión dos residuos en Galicia, incluindo o debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon, aínda que non incorpore o quinto contenedor, e valorando para a aplicación desa reducción o compromiso de cada concello na aplicación do compostaxe individual ou comunitario ou financiando modelos de xestión alternativos. Sete, e último, ampliar as plantas de residuos existentes como estaba previsto no Plan de Xestión de Residuos Urbanos de Galicia 2010-2022 para favorecer dicha xestión. Nada máis. Moitas gracias, señor Otero. Por favor, xustifique a urxencia. Moi ben, moitas gracias. Vamos a proceder á votación, entonces, da urxencia. Está a votación en marcha. Vale, queda aprobada por unanimidade. Quere dicir algo máis ou paso ya? Nada. Vale, señor Leiro. Sí, grazas. Bueno, nós estamos maiormente de acordo coa moción do PSOE na maioría dos puntos. Despois hai puntos nos que non estamos de acordo. Por exemplo, no punto 4, vostedes o que din é que a recaudación do imposto IDIRES de vertedoiros e incineración que Sogama lle dá a Xunta, pois que despois a Xunta llos dé a Sogama, o cal sería, creo que, un fraude de lei. Despois, no punto 7, fai referencia ao plan de residuos que xa non está en vigor, do 2010 a 2022, e que, por certo, que a Xunta incumpliu, claro, da construción de plantas. Bueno, quitando detalles así, estamos maiormente a favor coa súa moción, imos a absternos. Moitas gracias, señor Leiro. Señora Deza. Simplemente indicar, como xa falamos anteriormente, que a actualización do canon non é responsabilidade de Sogama, é responsabilidade das decisións unilaterais que tomou o Goberno Central, que é así. Outros Estados membros da Unión Europea non transpuxeron a directiva, os que transpuxeron aportaron axudas para que as familias non sufrieran esa suba. De feito, a Xunta de Galicia tomou conta desto tamén e vai aportar o 60% desa suba, cousa que non fixo de momento o Goberno de España. Mire, o que fixo Sogama, que fixo Sogama? Pois Sogama o que fixo foi eliminar máis de 300 vertedoiros que había na comunidade autónoma de Galicia, no noso país. Eso foi o que fixo Sogama. E mire, non tan mal debe funcionar Sogama cando dos 313 municipios, 295 están adheridos a Sogama. Entre eles, por certo, moitos municipios que goberna o PSOE e que goberna o Bloque. Entonces, eu a verdade é que o que sí considero é que vostedes están botando balóns fora constantemente, consideran que isto non nada ten que ver coas decisións que se toman desde o Goberno Central, teñen todo que ver coas decisións que se toman no Goberno Central. E o que sí que está claro é que cando as subas se fan constantemente porque o afán recaudatorio do señor Sánchez non se acaba nunca, chega a determinado momento que sociedades públicas como son Sogama, inda que sei que a vostedes non lle gusta porque tamén ten participación Naturgy, xa o dicen repetidamente, o certo é que as empresas públicas non poden soportar todas esas subas. E máis tendo en conta que a propia lei de residuos dice que o servicio non pode ser deficitario, e tendo en conta que moitos municipios pagaban o lixo non co que recaudaban de lixo, senón con outros impostos que se recaudaban nos concellos. Pero agora xa non se pode facer así, agora ten que se recaudar todo a través deso. Entón, bueno, considerar que a moción non vamos a votar a favor, vamos a votar en contra e nada máis.
Moi ben, señora Deza. Señor Otero. Sí, gracias. Vostede dice que é deficitaria, sin embargo, datos da Xunta na web non é deficitaria. Dice que son 300.000 euros de beneficio. Bueno, non sei como ven ustedes. Mire, voy a decir, efectivamente, fíjese, pese a todo, Sogama recauda, estos son datos oficiales da web, que vaya pola venta de enerxía, os ingresos serán de 63.841.939 euros por ventas de enerxía na planta termoeléctrica, 34.722.96 por ventas na planta de coxeneración e 1.214.656 por ventas de enerxía na planta de biogás. Por tanto, os beneficios obtidos, aparte desos beneficios obtidos pola venta dos residuos tratados e polo imposto aos concellos. A pesar de ser certo que o sobrecosto de Sogama prevé que teña os beneficios de 300.000 euros, como lle dicía anteriormente. O problema de Sogama é a súa obsoleta xestión, porque seguimos insistindo co Goberno Central, pois non, isto é dado por unha directiva da Unión Europea que grava precisamente que o tratamento de residuos se fagan en vertedoiros e se incineren. Isto é o que está facendo Sogama. Home, indudablemente que reduceu os vertedeiros, mire, non faltaría máis, xa chegamos a un 21%, menos mal, pero temos con 60,47 na incineración. E, joder, é un 18% solamente de reciclaxe. O sea, que... E despois, nos preguntamos, a Xunta de Galicia dice 60%, e que fai co ese impuesto que recauda? Porque con ese diñeiro, ese incremento, ese canon, son impuestos que recauda a Xunta. Que pensa facer a Xunta con eso? Bueno, pues, pagar ese 60%, bueno, nos parece ben, pero o que está claro é que eso non pode ser. Hai que mudar esta xestión obsoleta, isto hai que reunirse o Goberno, Sogama, a FEGAM, para solucionar o tema. Porque estamos pagando gastos de transporte. Vaise pola autopista, ves os camións, pola AP9, aí... O sea, é obsoleto esta forma de tratar os residuos. Polo tanto, dicían que, claro, que xa non estaba en vigor no ano 22, claro, pero non se cumplou. Fagamos as plantas de residuos. E cumplamos, porque estamos moi lexos en Galicia de chegar a cumprir os obxectivos. E tamén é verdade que concellos que han feito os deberes e que non se lle teñan en conta. Home, eso é un agrava en comparativo. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Otero. Pois entón pasamos logo á votación, creo eu, da moción do PSOE. Da basura había que falar un día largo atendido. Porque en María goberne quen goberne, tómanos o pelo a todos, que o tema esta basura. Un día dos lobbies que hai a todo isto. Porque a basura é un tema que estamos falando aquí en tal, que había que separala en destino, non en origen, vale? Para non clavar os veciños ou sin clavar. Pero ese é un tema de largo recorrido que Europa, vamos aquí de listos pola vida, sí. Igual, é máis cousa, máis para nadie quere profundizar no tema, porque iso non é políticamente correcto, nada quere profundizar, entende? Pero, bueno, ese non é un debate, que estamos na moción do PSOE. Vamos á votación da moción do PSOE. Está en marcha. A ver. Pero votar... Ai, non, sí, está ben, perdón. Non, está vendo un amarillo, pensei que era o PSOE, non é o Benea. Sí. Bueno, pois queda rechazada con 10 votos en contra, 4 a favor e 3 abstencións. Pasamos agora á seguinte moción. Cale delas, ten dúas o Benea. La moción presentada el 25 a las 23 horas
del BNG sobre el apoyo a Palestina. Señor Leiro. Así cambiamos un pouco de tema, porque traemos outra... Pero despois a outra tamén xa está. A de Sogama. De acordo. Moción solicitando a condena do xenocidio en Gaza e a ocupación de Palestina. Dende o Grupo Municipal do BNG vemos con grande preocupación a grave situación que se está vivindo na Palestina e creemos que compartimos estes sentimentos coa maioría da veciñanza. Sendo o Concello a institución máis próxima ao sentir da cidadanía, consideramos imprescindível que o Concello de Sanxenxo faga súa esta preocupación e as demandas do sentir popular e denuncie a grave vulneración do dereito internacional e os crimes de guerra que día a día e ano tras ano está a cometer o Estado de Israel. O pobo palestino está a sufrir unha agresión brutal e inhumana non só dende o 7 de outubro do ano pasado, senón dende hai máis de 76 anos. O Estado de Israel leva décadas de ocupación ilegal dos territorios palestinos e utiliza a súa forza militar e a violencia para impor a súa presencia e manter un réxime de apartheid na Palestina. Os terribles ataques e bombardeos en Gaza deixan máis de 41 víctimas mortais, milleiros de persoas desaparecidas e feridas que non teñen posibilidade de atención médica. Unhas cifras terríveis que aumentan co paso dos días. A destrucción dos fogares da maioría da poboación de Gaza, o derrubamento de infraestructuras civís, sen respectar nin escolas nin hospitais, está a provocar o desplazamento forzado de centos de milleiros de habitantes da faixa cara a chamadas zonas seguras nas que tampouco se respeta a poboación civil. Os cortes de suministracións, o peche total de fronteiras baixo control de Israel teñen como consecuencia unha grave desnutrición e fame, especialmente nos máis vulnerables, e a morte de persoas enfermas e feridas que non teñen acceso a medicamentos nin a atención médica. Situación que denuncian organizacións internacionais como a Organización Mundial da Saúde, a Cruz Vermella, a Media Lúa Vermella ou Médicos Sin Fronteiras. Na Palestina ocupada, é preocupante a escalada de violencia e do roubo de terras para asentamentos ilegais. Dende outubro de 2023, máis de 652 palestinos foron asasinados fora de Gaza, incluindo 150 menores. Milleiros de persoas desplazadas pola violencia, a ocupación e o roubo das súas propiedades e máis de 12.000 persoas detidas en prisións israelís sen cargos nin xuizos. O pasado 18 de setembro, a Asamblea Xeral da ONU adoptou por abafante maioría unha resolución para exixir a fin da ocupación dos territorios palestinos. Esta resolución pide a Israel que poña fin sen demora a súa presencia ilegal nos territorios palestinos ocupados, incluído Xerusalén Este. Exixe ademais a Israel que devolva as terras roubadas á poboación palestina, permita o retorno ás persoas desplazadas e proceda á reparación dos damnificados e piden, ademais, á comunidade internacional que non recoñeza as consecuencias territoriais, legais nin demográficas da ocupación do territorio palestino. Por todo isto, en defensa dos dereitos humáns, dos que toda persoa e pobo debe gozar, o Grupo Municipal do BNG propón a corporación a adopción do seguinte acordo. 1. Condenar e rexeitar as accións militares do Estado de Israel tanto na fraixa de Gaza como no resto de territorios palestinos, o que supón unha grave violación do dereito internacional, e solicitar a detención inmediata das agresións, a total retirada das tropas de ocupación e das colonias ilegais na Palestina. 2. Instar ao Goberno municipal a apoiar e difundir por todos os medios ao seu alcance a mobilización nacional de apoio ao pobo de Palestina do próximo 6 de outubro, en Compostela. 3. Amosar o respeto pleno ao dereito da soberanía de Palestina e da súa integridade territorial. 4. Manifestar a total solidariedade do Concello de Sanxenxo con Palestina e co seu pobo, lamentando a perda de milleiros de vidas e transmitir o profundo pesar polo padecemento da súa poboación. 5. Instar a Unión Europea a dar o apoio humanitario necesario ao pobo palestino, así como a intensificación da axuda humanitaria e de emerxencia. 6.
instar a Unión Europea, ao Estado español e ao Goberno da Xunta de Galicia a coordinarse para acoller nas mellores condicións as persoas refuxiadas e a comprometerse coa atención sociosanitaria das crianzas palestinas en grave situación de vulnerabilidade e a ruptura de relacións diplomáticas e de acordos académicos e comerciais co Estado de Israel. Séptimo, solicitar á Unión Europea un maior esforzo para impulsar unha desescalada da ocupación e da violencia a través de relacións diplomáticas e do respecto do dereito internacional. Novena, instalar ao Goberno municipal a comprometerse a non acoller ningún evento de carácter deportivo, cultural ou doutra índole con asociacións ou organizacións sionistas, adheríndose á convocatoria de boicot económico a Israel e comprometéndose a non mercar produtos de orixe israelí ni realizar contratacións con empresas do Estado sionista. Décimo, a Corporación Municipal do Concello de Sanxenxo recoñece o Estado palestino co seu territorio íntegro, dende o río Xordán ao mar Mediterráneo. Justifica a ausencia. A ausencia ben justificada pola proximidade desta mobilización o 6 de outubro en Santiago de Compostela. Moitas gracias. Vamos a votar entonces a ausencia da moción do BNG. Queda aprobada por unanimidade. Algo máis que dicir? Sí. Aí está. Eu só quero engadir que me produce, e leva moito tempo producíndome arrepíos, un conflicto ou non é unha guerra, é un xenocidio dun pobo que non é algo que acontecera dende outubro do ano pasado, senón que levan máis de 70 anos sufrindo. Existen sentencias internacionais que determinan que isto que está facendo o Estado de Israel con Palestina é un xenocidio e vai contra a legislación internacional. Nada máis. Moitas gracias, señor Otero. Ben, indudablemente o noso grupo está de acordo que hai que evitarlle este sufrimento ao povo palestino, pero a verdade é que seguimos pensando que nós non podemos facer nada. Este non é o foro para tratar ni para pedir que se rompan relacións diplomáticas con un país. Creo que nós non temos competencias para estas cousas. E, indudablemente, apoiamos o povo palestino por encima de todo. Nada máis, gracias. Pero non entendín se iba a votar a favor ou non, porque que... Claro, que non, mellor dixo, perdón, non, se non quer dicir, non diga, pero non... Que van a votar a favor. Sí, pero non... por eso que non lle van mal, moi ben. Creo que igual non o dixen co... No, tranquilo, señor Otero, nada. Moitas gracias. Señora Deza. Vaya de primeiras que a todos nos repugna o que está pasando en Gaza, pero debemos facer un análise quizáis máis equilibrada e non tan ideolóxica. Para empezar, polo atentado que sufreu Israel o 7 de outubro de 2023, onde o grupo Hamas, un grupo terrorista, asesinado máis de 2.200 persoas e secuestrou a máis de 300. Mulleres, nenos, trasladados en motocicletas, queimados e vexados, eu creo que nades as podemos esquecer porque saliron nos medios de comunicación. A identificación de corpos continúa gracias a labores forenses e os terroristas siguen exhibindo os vídeos dos secuestrados. Uns días despois, eu li un artículo que chamoume a atención e hoxe puxe un extracto aquí, donde Ghazi Hamad, un alto cargo de Hamas, dicía nunha entrevista da televisión libanesa que Israel é un país que non ten espazo na nosa terra. Debemos eliminalo. Temos que ensinar unha cousa a Israel. Faremos isto unha e outra vez. Di Hamad, que asegura que o atentado do pasado día 7 foi a primeira vez e haberá unha segunda, unha terceira, unha cuarta, presumía este señor, este terrorista, que admitían que pagarán un prezo, por iso, pero que estaban dispostos a pagalo. Chámasenos unha nación de mártires e estamos orgullosos de sacrificar os nosos mártires. A súa poboación non lle fan ningún favor ao pobo palestino, os grupos terroristas que están a autoridade palestina, que son os que están gobernando en Palestina nestes momentos. O último que necesita a sociedade palestina para chegar á paz é que o máis violento poida presumir de que, gracias ás súas barbaridades, conseguen avances políticos, e iso é exactamente o que está facendo Hamas.
Tras a masacre perpetrada polo movemento terrorista palestino, o 7 de outubro, Biden foi o primeiro presidente de Estados Unidos que foi a Israel durante un conflicto armado. E dixo, o Estado de Israel naceu para ser un lugar seguro para o pobo xudeu do mundo. Para iso naceu. Durante moito tempo dixen, se Israel non existise, teríamos que inventalo. E, aínda que hoxe non o pareza, Israel debe volver ser un lugar seguro para o seu pobo xudeu. Mire, estamos a falar, e vostede dixo, dun complexo conflicto palestino-israelí que leva arrastrándose durante máis case dun século. Pero tamén convén facer, de vez en cuando, unha pequena labor histórica. E debemos lembrar, no ano 2000, nunha cume auspiciada por Estados Unidos, o primeiro ministro israelí, Barak, ofreceu a Yasser Arafat un Estado palestino en Gaza, Cisjordania e Xerusalén, o cal era, ata o momento, algo inconcebible, tanto para os palestinos como para os israelitas. Arafat rexeitou a oferta e, en lugar diso, lanzou un ataque salvaxe, unha guerra terrorista salvaxe que se cobrou a vida de milleiros de israelís. No ano 2001 está en xogo un acordo aínda mellor para os palestinos, os parámetros Clinton, pero Arafat volve dar unha portada. Israel, 2008. O primeiro ministro israelí, Olmert, capitula por completo ante as exigencias palestinas, o 100% de Cisjordania, o Estado palestino, a división de Xerusalén, cuyas zonas musulmanas pasarían a ser a capital de Palestina, empezando por o Mulo das Lamentacións. En setembro de 2010, a administración Obama presionou para revivar o paralizado proceso de paz, facendo que as partes se implicasen en conversacións directas por primeira vez en 2 anos, pero jamás Hezbollah ameazaron coa violencia, especialmente se calquera das partes parecía partidaria dun compromiso para chegar a un acordo. E poderíamos seguir, porque despois do ano 2010 hasta o ano 2021, o ano 2017, Xapón tamén quixo que houbera un tratado de paz. Bueno, moitas intencións de resolver o conflicto por parte de toda a comunidade internacional. Pero preto de alcanzar os acordos, Palestina nunca admitiu, porque o que quere é obter un territorio sen conceder a paz, acceder á soberanía, se recoñecer o Estado xudeu. E non podemos olvidar tampouco que nos últimos tempos, nos últimos meses, xurdeu un movimento antisemita en todo o mundo, en Estados Unidos, en Europa. Escupíanlle os xudeus, escupíanlle salindo das universidades, facíanlle pintadas nas seus casas, pinchabanlle as rodas dos coches. Parece que estamos nun movimento antisemita propio de outras épocas. Nada máis. Gracias, señora Areza. Señor Leiro. Non me vou a estender moito. O que estaba vostede dicindo primeiro de Hamas é certo, é un grupo terrorista, levan 76 anos de conflicto e posiblemente eses terroristas que fixeron ese condenable acto en outubro serán fillos de os seus pais, bueno, non sei, non quero pensar no que sufrirían nos 76 nas xeracións anteriores. O que están vostedes dicindo é que sería justificable, por exemplo, pois polo horrible dos atentados de ETA, pois bombardear colexios e escolas no País Vasco. Porque o que está facendo o Estado de Israel é bombardear hospitais, colexios e matar nenos de Palestina simplemente xustificándose en que hai un grupo terrorista. O movimento que está xurdindo no mundo non é antisemita. Hai xudeus creentes, hai xudeus que están condenando o que está facendo o Estado de Israel en Palestina. Non é antisemita, é antisionista, que é moi distinto. E o que está acontecendo en Palestina, en Gaza, non é unha guerra nin é un conflicto armado, porque só hai un Estado cun exército profesional e con armas contra un pobo civil desarmado. Iso é o que está acontecendo. Vamos a pasar, quer dicir algo, señor? Vamos a pasar a tal, porque eu creo que fixo creo que moi boa aclaratoria intervención a portavoz do Grupo Popular, pero usted me parece que non quer entender nada, estamos sempre coa ideoloxía, entón non vamos a cerrar este capítulo, e tal, porque explicouno perfectamente a señora Deza. Bueno, vamos a pasar á votación. Bien, pois queda rechazada a moción con 10 votos en contra e 7 a favor. Pasamos á seguinte moción do BNG, de Sogama, non? Sí. Señor Leiro, cando queira. Sí. A ver, espera, por que non vai isto? Ahora, perdón. Moción
para o rexeitamento da subida do canon de Sogama e por un novo modelo de xestión de residuos. O anuncio da Xunta de Galicia do incremento do canon de Sogama para o 2025, logo da suba xa aprobada en xullo de 2024, suporía un incremento acumulado de máis do 60%. O canon tipo pasaría dos 68 euros por tonelada, que había na primeira metade de 2024, cando nos casos nos que había unha bonificación do 15%, en o caso de máis de 100 concellos pagaban 56 euros por tonelada, e eses pasarían ou ben dos 68 ou ben dos 56 a 108 euros en 2025. Un auténtico sablazo e atraco que merece unha resposta contundente por parte dos concellos, de todos os concellos. En outono de 2022, a Xunta incluíu no borrador de orzamentos para 2023 a supresión da bonificación do 10% do canon para aqueles concellos que implantasen a recollida separada dos biorresiduos e repercutisen a bonificación nos recibos que pagaba a veciñanza. Moi ben. Logo dun rexeitamento generalizado en vésperas das municipais, Rueda anunciou, xusto nas vésperas de municipais, anunciou no Parlamento o incremento da bonificación ante un 15% nos concellos con recollida separada de biorresiduos. O quinto colector, o colector marrón, medida que se comezou a aplicar no ano 2023. A mediados do ano 2024, a Xunta elimina esa bonificación que deran antes das municipais e incrementa o canon nun 30%, dos 68 aos 88 euros por tonelada. E nos concellos con bonificación do 15 pasan a 88 euros, nos concellos que tiñan bonificación do 15% pagaban antes 56 euros por tonelada. E agora veñen a anunciar un novo taxazo para o 2025 que levaría a factura ata os 108 euros. Supónse que a medida se tramitará na Lei de Acompañamento dos Orzamentos do 2025, eso que se supón. Dende o BNG consideramos que este incremento unilateral, desproporcionado e abusivo do canon aos concellos é consecuencia do fracaso estrepitoso do sistema Sogama, baseado en solucións finalistas, como a incineración e o depósito en vertedoiros, penalizados pola normativa europea de residuos. A Xunta xustifica a necesidade deste incremento polo desfase nas contas de Sogama, como consecuencia da decisión do Goberno central que tiveron unha repercusión de 21,3 millóns de euros nas contas da empresa en 2023. Aínda que a Xunta procure excusas, a xustificación externa e xustificacións externas, a causa do desfase económico de Sogama e dos seus números vermellos é a súa ineficiencia, é o elevado custo do transporte, a xestión centralizada e a incineración de residuos, co incremento do gas natural, e, sobre todo, o erro que supón optar en exclusiva pola opción absolutamente superada da incineración. O modelo de Sogama é obsoleto, está obsoleto, centralizado e anticolóxico, como demostra o feito de que Galicia sitúase a cola na reciclaxe, lonxe aínda dos primeiros dos criterios que marca Europa, pois a porcentaxe de reciclaxe en Sogama no 2020 foi do 21%, cando a Unión Europea marca case un 50%. Somos a segunda peor comunidade do Estado en cifras de reciclaxe, xa que o propio plan da Xunta, prorrogado ata 2022, establecía a necesidade de tratar mediante compostaxe 245.000 toneladas, cando a cifra oficial en 2022 apunta que eso se chegou a 3.000. De 245.000 que tiñan establecida como necesidade chegaron a 3.000. En lugar de abrir un debate sobre a cuestión dos residuos, que é o que habría que facer, e introducir cambios no sistema de xestión para adaptalo ás exixencias da Directiva Marco de Residuos, a Xunta opta por facerlle pagar aos concellos o fracaso dun sistema centralizado, obsoleto, moi custoso e antiecolóxico. A Xunta opta aquí pola solución fácil nun novo sablazo aos concellos, seguindo coa súa especialidade de buscar culpables en lugar de poñer solucións. O novo taxazo anunciado para 2025, que elevará o canon a 108 euros por tonelada e que supón un incremento total de máis do 60% de media en poucos meses, o incremento é maior para aqueles dos máis de 100 concellos que pagaban o canon bonificado de 56 a 108 vai máis dun 60%,
Para evitar estas perniciosas consecuencias para o Concello, o Grupo Municipal do BNG no Concello de Sanxenxo propón ao resto da corporación a adopción do seguinte acordo. 3 puntos. Primeiro, os rexentamentos taxazos de Sogama, o aprobado en xullo e anunciado para 2025, que a Xunta de Galicia pretende aprobar. O segundo, instar a un xiro na política de residuos, primando e incentivando a recollida selectiva, a reutilización e a reciclaxe, fronte ao costoso e antiecolóxico sistema de Sogama baseado na incineración nos vertedoiros. Terceiro, solicitar a creación dunha comisión de traballo entre Sogama, as Consellerías de Medio Ambiente, Facenda e a FECAMP, para determinar as condicións do canon para o ano 2025, antes da aprobación do proxecto de orzamentos da Comunidade Autónoma para ese ano, e debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos en Galicia, incluindo o debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon e valorando para a aplicación desa reducción o compromiso de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitaria ou financiando modelos de xestión alternativos nos que se debe primar o tratamento de proximidade dos biorresiduos como sistema de compostaxe domiciliaria ou comunitaria. Grazas. Justifico a ausencia. Bueno, a ausencia xa estaba justificada polas vosas mocións de Sogama, o sea, exactamente, simplemente estamos mostrando a nosa postura, pero a ausencia é a mesma. Sí, eu creo que algún quere dicir algo sobre este tema ou non? Porque xa debatimos bastante tempo, vamos a votar a moción, veña, vamos a votar a moción entonces. Vale. Está en curso. Está en curso a votación, por favor. Queda rechazada con 10 votos en contra e 7 a favor. Bien, entonces, eu casi diría de parar agora porque faltan... Non, é mellor parar e facer así tanos tempo a querer ir ao baño, que sea, e despois de acabar un minuto de silencio, poñemos a cuarto ou vimos para dentro inmediatamente ou queren ustedes? Ou acabar vimos, entonces, vale, perfecto, veña, moi ben. Levantamos a sesión hasta terminar un minuto de silencio.
Sí, perdón, a ver. Bueno, entonces, despois das mocións, ven as preguntas. Rogos, hai algún rogo primeiro? Rogo non é nada. Preguntas. Cal é a primeira pregunta, señor secretario? As preguntas primeras foron as presentadas polo señor Otero Mendes. Veña. A ver, veña. Señor Viñas, non? Vale. Entonces, vamos a dar a palabra ao señor Viñas, cando queira. Señor alcalde, bons días ante todo. Voulle, mentes que estea aquí sentado, que non sei por canto tempo será, voulle a facer as mesmas preguntas de ser cargoso. A pregunta primeira, cando pensa cumplir a promesa de cambiar a tuberías que abastece a agua aos veciños de Montalvo, Bascuas, Allos, Prejeira e Major? Bien, pois nada, sabe usted que esa é unha obra que se vai a cometer no concurso do ciclo da agua e que neste momento estáse acometendo outras cousas que son máis prioritarias, como é o saneamento e o abastecemento de agua noutros lugares do municipio. Esa tubería tamén se vai a cambiar, pero neste momento está funcionando, e cando rompe teñen que arreglar, e polo tanto estáse traballando no tema. Pero hai outras prioridades ahora mesmo que é meterlle saneamento e abastecemento noutras casas que demandan. Isto vai se facer tamén, pero non é ahora o inmediato para o outro, porque todo xunto non se pode facer. Pero aos veciños que lle rompeu este mes 3 veces nesta semana pasada, Non se preocupe, que lle arreglaron a empresa tental, sí, pero... Bastante engorroso, eh? Bien, segunda pregunta. A segunda pregunta e volvo a insistir na mesma, cando ten pensado cumprir a promesa da humanización da segunda fase Iglesia Antigo Cuartel de Noaña? Nada, eso estáse traballando nelo, está o proxecto e medio tal, e próximamente. Os mandatos son de 4 anos. Pensa cumplila neste mandato? Entonces, que se vai cumplir neste mandato? Espero que sí. Espero que sí. Vale, siguiente pregunta. Segunda pregunta. A terceira pregunta é, prometeulle tamén ás veciñas e veciñas ou veciños dali do Tombelo, en Noalla, a condicionar os terrenos das antigas escolas. Do Tombelo? Do Tombelo. Sí, tamén se vai a cometer, pero estamos no mandato. Levamos 1 ano e 3 meses, tranquilo. Vais a cometer todo eso, vai quedar todo perfecto. Sí, pero usted, xa está, a pregunta fíxima, e estou respondendo que sí que se vai a cometer. Pero fixo máis... Usted fala a pregunta e xa non admite ni siquiera a unha resposta. Non, porque unha pregunta é unha pregunta. A ver, señor Viñas. Viñas, usted está sempre en as preguntas que tal debe ter algún votante por ali que lle está tan... Mire, aí acometeuse o máis importante, que eso usted ignoro, que foi tirar aquel conexo que levamos moito... Ignoro que eu sei perfectamente. E agora hai que condicionar aquilo, pero non é un tema prioritario que nos quito son ahora mesmo, é verdad que hai que poñerlo mellor, pero hai outras prioridades no Concello, o mandato ten 4 anos e quedanos 2 anos e medio. Entende, usted ainda ten que aguantar aquí un pouquiño. Comprando, non marchar, como dice usted bo que este aquí, home. A ver, seguinte pregunta. E a seguinte pregunta é a chamada fonte de Ons, que tamén é unha demanda histórica, de que esa fonte, eu creo que moitas veces yo dixen aos mismos, ou creo que o anterior e ao que está ahora, de concelleiros de medio ambiente, de levar ali agua da traída e poñer aquelo en condicións. Sacar aquela porquería de aguas estancadas, soterrar aquelo, subir aquela fonte para arriba que é de pedra, poñela contra o muro, para aproveitar se queren, porque sí, e de camiño levar a agua da traída pola pista para baixo, arremada contra... E, polo menos, a xente pulsaba e tiña agua da traída. Moi ben. Como me dicía outro día o concelleiro de Medio Ambiente, é intención do goberno solucionarlo canto antes, pero ele dice que a ver se está para a Semana Santa, que antes vai ser un pouco difícil, é o que me comentaba outro día ou tal. Entón, esperemos que en Semana Santa, se non xa echamos usted atención a eu. Vale, perfecto. Siguiente pregunta. Non hai máis? A ver, non teño máis. O BNG. Perdón, sí. Ben, a primeira pregunta do grupo do BNG. Pasado mañá, o 2 de outubro, fará un ano que achegamos a este pleno, ao pleno ordinario de setembro, que o ano pasado celebrouse máis tarde. A seguinte pregunta. As veciñas e veciños de Gondar preguntan cando se vai abrir a súa casa cultural. Vai a limitarse o seu uso a mítins electorais do PP?
A resposta do alcalde fai un ano foi que era un tema moi fastidiado, que por culpa de que foi unha construción moi moderna, usando uns novos materiais, pois que producira estes problemas e que tanto a empresa constructora como o Concello tiñan intención de solucionalo e que sí que existía a solución. E rematou dicindo a ver se queda solucionado próximamente. Este ano as nosas preguntas son que se fixo no último ano para poñerlle solución, que estimación de tempo dan para arranxalo, cando poderá ser usado por fin polos veciños e veciñas. Pero que me extraña a pregunta, porque usted que é tan conocedor de todos os términos municipales, está arranxado, está funcionando con normalidade. Non é verdade de que se utilice por mítines do PP nas campañas electorales pasadas ofrecerse a todos os grupos políticos o que quixo facer fixo e non lle vexo a cuestión. Aí está, todo está funcionando con normalidade, que se peo, non vexo... É verdade? Claro, é verdade que hubo un problema moi complicado por un material que non sei que pasou e filtrou na tubería, houve que cambiar todo, pero solucionouse fai tempo, xa. No 2022 non pode ser porque isto levámolo... Sí, pero, arreglouse, debeuse arreglar a principios deste ano mellor. O 2 de outubro de 2023, vostedes estiveron de acordo en que non estaba solucionado. Non, solucionouse e volveu a fallar, é un tema complicado. Mire, vou explicar máis como foi o asunto para que non é xa tal, vamos a ver. Aí surgiu un problema cun material que se puxo na cuberta, que se descompuxo tal, vale? Entón a empresa ten unha garantía, a empresa arreglouno varias veces e non funcionaba. Entón, ao final, tomamos a decisión de buscarnos unha empresa, que ademais foi unha empresa aquí de San Sebastián Fontanero. Arreglouno, parece ser que definitivamente, en deber de incautarlle a mal nosa empresa, foi así, te corrijo, memoria se me equivoco, en deber de cantarlle a mal, a empresa pagou a empresa San Senxo e punta quedou solucionado, porque non había maneira, pero non era un tema de que non puderan. De feito, celebrar non salía a festa da xuventude tal, varias veces, salía todos. Comisión de fiestas de Macartas en 2022 y ahora con la nuevo reglamento de casas de cultura hubo otra asociación que pidió su... Claro, sí, eso está ben, de verdade, esa é unha cousa difícil, pero... Veña, siguiente pregunta. Cal é o estado da actuación da senda peonil entre a Fonte de Fontoira e a estación de servicio de Repsol? Que previsións de finalizala hai? Vamos a ver, eso conto. Houve aí un pequeno problema, esa é unha obra da Xunta de Galicia, vale? Entonces parece ser que a Xunta expropiou uns terrenos que non estaban expropiados, pero a senda pasa por outros terrenos que xa estaban expropiados cando se fixo o desdoblamento da vía rápida, e o señor non deixou, o señor non, pero non vamos a entrar no caso tal, un propietario non deixou entrar, entón pideuse autorización ao xulgado para poder deixar entrar o xulgado do baile, entón isto foi antes do verán, e eu preguntín isto precisamente a raíz da pregunta, e o outro día, e dixeronme que indo ao xulgado non lle dou autorización para poder entrar, e por eso está parada a obra, vale? De acordo, grazas. Para cando está previsto retirar os postes de luz do medio da estrada que vai a Arnosa? Bueno, aí hubo un problema que, aí o importante, que está ben retirar os postes de luz, aí o importante quero aproveitar para darlle gracias aos veciños de Arnosa, que en principio, cando foi de facer o proxecto, non querían ceder, porque dicían que non facía falta, e cando viron como quedaran ceder en algún incluso máis de 3 metros para atrás cedeu, entón quedaron postos no medio. Os postes non estaba previsto no proxecto, hubo que falar con Fenosa, nese caso, por uns temas técnicos que agora desconozco, non deixa que fagamos obra civil, queren facerles todo, estamos agora mesmo loitando con Fenosa, porque Fenosa a veces pasa uns precios, vou dicir, desorbitados do que costan as cousas. Chegamos a un acordo outro día, viñeron aquí os técnicos, vai a costar máis ou menos uns 40.000 euros, non, María? Creo que costa máis ou menos todo o tema de sacar todos os postes, hai que facelo por outra vía, vale? Entón, a ver se se fai próximamente, porque están avisados. É lamentar que hubo ali 2 accidentes, non causaron heridos, pero si é verdad. Bueno, pero é que, claro, estaba señalizado. Sin señalizar, sí. Sí, hai algún problema. Si non, ahora está ben señalizado, pero sigue sendo un perigo. Pero sí, un peligro, un peligro. Ben, bueno, ahora a pregunta 4 vai sobre a fonte da Rúa Viña da Fonte, que cando se introduzo, bueno, cando lle fixen a pregunta na comisión e cando introducen esta pregunta para o pleno, pois estaba como estaba, e os veciños estaban escandalizados polo destrozo feito na fonte, que é unha fonte datada do 1800. Vale, sigue habendo bastante polémica nos veciños. Sei que agora se recuperou, o que quero é
pois facerlle a pregunta de se están no goberno local de acordo con nós en que esta fonte forma parte do patrimonio cultural do Concello e que debe ser protegido e que medidas van a tomar para protexela. Vamos a ver, aí hubo por parte da empresa un abuso, digamos, de colocar unha cousa encima que eles pediron autorización para protexela, precisamente, eu falar aí con os veciños de vallar por diante, pero para protexela. E de repente, colleron da noite para mañá, puxeron a caseta encima, sin permiso ninguén, mandouselle retirar, está retirado, volveron a poñer. Pero ahora ven a seguinte cuestión, que é o que falei e María tamén, co arquitecto municipal. Vamos a ver, a fonte estaba inoperativa, é verdad que ten unha historia tal. O arquitecto municipal recomendou-nos que a partidaria de poñela máis que sea accesible e subile e tal. Hai que mirar o tema ese, non? Que manos da pericia de poñela a nivel, aí vai aparecer unha plaza máis grande que agora, cando se fan a obra, e de darlle valor a esa fonte. Incluso dicía de eliminar a que temos, sabes que se puxe unha fonte aquí con tal, e non darlle vida a esa fonte, se fora con agua natural, tal, se non terá que ser detraída, claro, porque non ten eso. Manantial hai aí, así. O que pasa é que no Bran... Sí, pero No Bran non vota. oístes? O sea, non dá presión para poñelo. Bueno, podíase buscar un invento de que fora mellor a subila con a bomba, pero non ten sei cata. Pero iso é o que temos que mirar, temos que estar todos de acordo, claro que hai que protexelo. Dalle nombra a calla, demais e todo, hai que facer... Vale, entonces, agora xa retiraron todo, xa non é porque se retiraron todo e tal, vale? Sí, ahora... Estamos de acordo en que hai que protexela, pero de que sea accesible, como me dicía o arquitecto, algo de razón leva, sabes, que non tiña, porque hai xente maior que tal as escaleras. O problema é que moita xente do povo que non quere que se Pois temos lo que mirar, bueno, pero se non se move queda así, pero entón non se lle pode facer acceso a todo, senón, non sei, hai que buscar unha solución. arranxalo porque ao final hai xente... Sí. Pero que estamos de acordo. Estamos de acordo, Hai que mirar estamos de todos, acordo, vale. Cal é o estado das analíticas das augas nas praias que deron sinais de contaminación este verán? En especial, cal é o estado actual dos niveis de contaminación na praia de Nanín? Que dixeran que estaba o tema solucionado. Os veciños e veciñas pregúntannos por que non dispoñen desa información públicamente nos paneis informativos da praia como no resto dos areais. Vamos a ver, a playa de Nanín, vale, fixéronse desde maio 22 análises, vale, dos cales 19 deron ben, en agua excelente, e 3 deron que a agua que era boa, vale, para ter o tema de bandeira azul tens que estar durante un período largo de tal, eso é tal. E no resto das pensanxenxo fixéronse 378 análisis, dos cales a calidade dou excelente en 369, o 98%, dou agua boa en 3 análisis e dou mala en 6 análisis. Pero quero dicir... A situación actual... A situación da praia de Nanín debería de estar todo resolto. As últimas analíticas da praia de Nanín deron ben. As últimas deron ben, xa onde está. Sí, pero a cuestión... Non, pero vamos a explicar da cuestión do tema. Coa información da... Pero si está todo informado, pero vamos a ver. Pero o problema das praias eu vou explicar que é onde temos que loitar, que é o que me decían un día un pouco da concesionaria. Vamos a ver. Cando hai un riachuelo pequeno, como é o caso de Nanín, e tes tubería, cambia, se mira, se bombea, e todo, hai algún indocumentado que colle das fosas éticas, verte arriba no monte e ven por tal e cual. E iso é, claro, tes que cazar a persona no momento. Entón, parte desa playa a veces foi ese asunto. Entón, esperemos con todos estes que estamos facendo anuncios e metendo un pouco... Pero antes explicaran que era posiblemente por unha fuga... Non, hubo unha fuga e reparouse, hubo outra fuga e reparouse, pero eu digo que aí... A veces, igual que pasou na de Lavapanos, vale, que ven o río tal, hai xente que ten fosa séptica e veñen estos, que non é a propia xente, porque os veciños incluso lle pagan ao tractorista que vai a limpiar a fosa, pero o tractorista colla, como non ten tal, e mira que lle temos avisado que temos unha zona na depuradora para verter en caso que teñen que pagar, claro, teñen que pagar nomás. E non nos fan, prefieren ir ao monte de noite, botar, verter tal, e iso é un problema e temos que, pero hai que collelos infragantes, vale? Pero o de Nanín debería estar resolto definitivamente. Das autocaravanas, xa. Eso mellor non falaro xa, eso é mellor porque non... Vale. A sexta pregunta, cal é o resultado, cal foi o resultado que deron este verán as liñas de autobuses, tanto as circulares como a liña da lanzadeira do polígono?
cales foron os seus custos económicos para o municipio e de cara ao próximo verán pensan repoñer ambos servicios? Contemplan incluir algunha liña que percorra todas as parroquias? Bueno, vamos Son a ver. moitas preguntas. No, pero contesto así tal en global do tema. Eu creo que o transporte este veu para quedarse, é verdad que hai que facer retoques. Teño que dicir que o servizo dos dous circulares foi excelente, así como o da lanzadera non foi tan bo, tampouco foi malo todo, pero mantuvémolo, podíamos eliminar no primeiro mes, vexemos, hai que probar co tema, a ver que pasa, que tamén está o parque empresarial. E foi, digamos, o que menos viaxeiros tuvo. Pero teño que, o costo total na firma que temos coa Xunta en parece que ronda os 160.000 euros, dos cales hai que descontar os casi, ou sin casi 32.000 viaxes que se fixeron, que creo que é razón de un 50 algo ou así, o sea, vai costar ao Concello aproximadamente, calculo, non teño os datos exactos, que iso teñen que ainda mandar toda a Xunta, pero sobre 100.000 euros máis ou menos, vale? Entonces, creemos as únicas parroquias por onde non pasa o autobús, por Dorrón, por Bordonse e Nantes, nesas tres parroquias non as toca. Pideuse de que fora hasta a rotonda de Areas, vale? Que con eso que se cumplía tal. Non hai que confundir o transporte urbano ou o transporte municipal con este tema para o verán, pero estivemos no inverno é insostenible, as cousas como son, que a mí me gustaría que houbera. Eu falei isto coa mancomunidade, como mancomunidade nosa dos Sones debería ter un transporte aquí, o sea, que unha persona poder atar, pero é un tema de todos os alcaldes dos 9 concellos e non é hora para o tema. O que digo é que non nos levamos as tareas por recomendación tanto da concesionaria como tamén da policía local, a nivel de que o atasco que se produce en momentos punta na toda a avenida de León retrasaría moito o transporte para ir ás praias e para o autoservicio circular. A nós que máis nos dá, va lo mismo, que nos chegue a Areas e que non me habrá que miralo. Non, teremos que mirar de poñer en certas horas, ou mellor nas horas máis de traballadores ou así, a chegalo a Areas ou incluso a rotonda de arriba da Granxa, pero bueno, estamos. Pero vamos a mirar todo eso, igual que seguramente habrá que repensar o da lanzadeira, porque a xente non quera condicionamos aquilo, a xente non quera aparcar o coche ali, siga habendo aparcamento disuasorios, pero hai que ter en conta que iso é un problema, e bueno, etcétera, con ese tema, pero eu creo que a valoración, pois eu creo que ten que ser positiva sendo a primeira vez, e levamos 2 anos para conseguir que se fixera o convenio, porque, vamos a ver, podía salir gratis ao Concello, é unha pena, porque eu utilicei unha vez sola e paguei, non saquei nin a tarjeta que teño gratuito. O sea, as persoas menores de 21 anos e maiores de 65 teñen o transporte gratuito. Bueno, se todos os veciños de Sanxenxo deran 3 ou 4 viaxes nos 2 meses serían os gratis, paga todo a Xunta. Non sei se me explico. E po ano seguramente tenemos que hacer máis publicidade e utilizarlo todos nós. Unha vez vas un viaxe, ves, subes a baixas e xa está. E iso todo pago a Xunta polo convenio que fixemos, porque entrar no convenio foi moi difícil. Ahora que entramos, por que non utilizalo, non? Pero bueno, en calquer caso, eu creo que a proba estuvo ben. Ben, máis cuestión. A última pregunta, xa rematamos. O programa Concilia que se desenvolveu no CEIP de Portonovo empregou infraestructuras e recursos públicos, a limpeza ou as infraestructuras do colexio. En que condicións traballou o persoal que se encargaba do servicio? Que tipo de contratación se lles fixo? No, os do Concello traballan con todas as... Non digo nos da Florida, digo nos de CEIP de Portonovo. No, CEIP de Portonovo, non sei, sabe vostede que son as AMPAs e son outros tal que o fan e non controlamos, digamos, nos cedemos... Si, nos non fixemos... Non foron... Non, pero... No, foi a Saraiva. Foi a Saraiva. Pero non controlamos o personal das AMPAs nin do Saraiva. Xa, pero sendo empregando recursos e infraestructuras públicas, sí que deberían vixiar que xa non digo que a cantidade de cartos que se moven requeriría un concurso, xa non me meto aí, pero sí que hai que vixiar un pouco. Pois seguramente ten razón. Pois seguramente ten razón, sí, como outras cousas que tal, efectivamente, habría que controlar, pero eso pasa con moitas máis cousas, non vamos a abrir ese debate hoxe. Bueno, eu truxen este. Pero que sí, que está ben, pero as comisións de festas e outra cousa que hai, tamén levan cartos públicos. Non son estas cantidades, e non usan infraestructuras. Bueno, pero en calquer caso, nós estamos contentos de como está... Perdón, nós, desde o Goberno, estamos contentos de como está funcionando tanto o Plan Concilia que fai o Concello, como que están facendo as AMPAs, como neste caso Saraiva. Pero sí habrá que exigir, pareceme ben a apreciación e a sugerencia de exigirlle que con cartos públicos hai que ter as cousas a falar dentro da máis estricta legalidade. Eso que queremos todos. Pois estou de acordo. Entón, non hai máis temas, non, señor secretario? Non hai máis nada. Por nada, non habendo máis asunto, por nada. Pois, moitas gracias e levantamos a sesión.